Ben, bo día, vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria do pleno deste 30 de setembro, que ten, entre outros puntos no orde do día, os seguintes. En primeiro lugar, a aprobación da acta da sesión anterior. Temos a acta da sesión do día 12 de agosto do 2024. Non sei se teñen algunha proposta, algunha obxección, algunha corrección que facer. Se non, votámola. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Temos tamén na parte de actividades de control. Dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria. Dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación desde a última sesión plenaria. Expediente 573/2024, dación de conta das subvencións solicitadas e concedidas pola Diputación de Pontevedra, Plan máis Provincia 2024, da liña 2, e expediente 2944/2024, dación de conta do decreto de aprobación das liñas fundamentais do orzamento 2025. Pasamos xa a parte resolutiva, a parte de debate, e no primeiro punto temos o expediente 2434/2024, conta xeral 2023. Ten a palabra o señor secretario para dar conta da Comisión Informativa de Contas. Proponse ao Pleno para o seu debate de votación expediente 2434/2024, conta xeral 2023, dictaminado favorablemente na Comisión Especial de Contas do 19 de agosto de 2024. Formulada e rendida a conta xeral do orzamento do Concello de 2023, dictaminada favorablemente pola Comisión Especial de Contas, sometida a exposición pública durante o prazo de 15 días hábiles consonte o artigo 212 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aprueba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra, número 164 do 23 de agosto de 2024, e non presentándose durante dito prazo ningunha reclamación, reparo ou observación, segundo certificación de secretaría que consta no expediente, proponse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do orzamento do Concello 2023. Segundo, consonte co artigo 212 do Real Decreto Legislativo 2/2004, render a conta xeral para a fiscalización externa ao Consello de Contas de Galicia ao abeiro do disposto na resolución do Consello de Contas de Galicia do 1 de xuño de 2016, pola que se ordena a publicación do acordo do Pleno de 31 de maio de 2016, polo que se aproba a instrucción que regula o formato normalizado da conta xeral das entidades locais de Galicia en soporte informático e o procedimento telemático para a súa rendición, debendo remitirse a mesma pola intervención. Moi ben, moitas gracias. Pois, como acaban de escoitar, traemos o procedimento da conta xeral para traelo a pleno e trasladalo ao Tribunal de Contas cumprindo os prazos pertinentes. Algúnha intervención, señor González? Boas tardes a todas e todos. Nada, indicar que vamos a absternos nesta proposta, basicamente, porque ao final son números, pero si queríamos incidir en que ao final ven a confirmar esta conta xeral, ven a confirmar o que nós denunciábamos sobre o remanente de tesorería que se acadou este ano, que estaba preto dos 6 millóns, e que era debido a obras, maioritariamente obras non executadas, e como se ve na conta xeral, pois aí aparece todas elas que xuntan un montante de 2.240.980, esas son as que recopilamos, que era coberta do parking de emerxencias, terreno de Adar, camiño a Porto Meloxo, humanización de Rúa de Navarra, Rentonque, obras que agora están intentando facer, que estaban previstas para o pasado exercicio e que non se realizaron, e que acumularon unha parte moi importante do remanente de tesourería, co cual seguimos denunciando estas prácticas deste goberno, de que non ten previsións, non son capaces de executar ni siquiera os seus proxectos e que, lógicamente, ao final repercuten no orzamento municipal. Entón, nada, vamos a absternos nesta conta, porque ao final son números e son os datos que hai, e información, pero que sepan os veciños que isto ven dado desta situación. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Sí, como portavoz de Esquerda Unida di, señor Otero, un goberno é frouxo cando ten un gran remanente, porque quere dicir que non supo usar os cartos que tiña a man, ou cando ten déficit. Calquera das dúas cousas é mala. Non obstante, por lo menos o déficit
quere decir que se están realizando obras ou que se están realizando progresos na parte social do asunto para a xente, quero dicir. Vale. Tamén nos vamos a abster. Gracias. Moi ben. Escoitadas as pertinentes intervencións, procedemos a votar o punto número 1, Conta Xeral 2023. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Pasamos ahora ao punto número 2, expediente 2934/2024, ditame do proxecto e informe proposta da Tesorería Municipal de aprobación da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por suministración de agua potable en relación ás fugas de agua. Si antes de cederlle a palabra, creo que xa sei por onde vai o señor Anxo Meis, nas votacións contarei e explicarei que vota cada grupo político, certo? No anterior punto, votos a favor Partido Socialista, abstencións Partido Popular, Esquerda Unida e BNG. Cedolle a palabra ao señor secretario para dar lectura á Comisión de Contas deste punto número 2. Proponse ao Pleno para o seu debate e votación expediente 2934-2024. Vista as modificacións normativas operadas na materia en base á rigurosidade destas modificacións e a necesidade de minorar as perdas de auga en uso das competencias locais recoñecidas polos artigos 133.2 e 142 da Constitución e polo artigo 106 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, e de conformidade co disposto no artigo 20 en relación cos artigos 15 a 19 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar de forma provisional a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por suministración de auga potable para regular os supostos de fugas de auga nos termos que figuran no expediente. Segundo, someter o expediente a información pública no tabuleiro de anuncios do Concello no boletín oficial da provincia durante 30 días hábiles, dentro dos cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. Así mesmo estará a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello e deberase publicar o anuncio nun dos diarios de maior difusión da provincia. No caso de que non se presente ningunha reclamación durante o devandito prazo, entenderase definitivamente adoptado o acordo ata entón provisional. Moi ben. Como acaban de escoitar, traemos unha ordenanza fiscal reguladora do suministro de auga concretamente en relación ás fugas de auga, para que, en ese sentido, que os veciños, veciñas, as empresas, en definitiva, os suxeitos pasivos desta taxa da auga paguen a débeda pola agua consumida, pero quedarían exentos do pago do canon de saneamento, que, como ben saben, van vinculado ao consumo da auga, de tal xeito que, habendo detectadose unha fuga de auga, si se cobre a auga, pero non se pase a cobrar o canon de saneamento, cal é un alivio económico importante en situacións como estas. É obrigatorio, polo tanto, traer esta modificación da ordenanza e así o facemos a este pleno. Señor Rotero. Ben, boas outra vez. Si ben entendemos que a proposta ven a mellorar ou a facilitar aos veciños ou a beneficiar os veciños, digamos, na situación da auga do noso Concello, si é unha cuestión que temos trasladado na Comisión de Informativa ou de Contas, era a introducción ou cambio na reparación que antes se contemplaba unha semana e agora se pasaría a 2 días para a reparación das averías. Como ben indicábamos, a dificultad que suele haber para contactar con un fontaneiro que poida realizar ese servicio en tan corto prazo, porque moitas veces hasta imposible, incluso nunha semana. Entón, non entendemos moi ben esa cuestión, sabemos que ven do servicio de augas,
pero non nos parece moi lóxico. Non tanto vamos a absternos nesta proposta, porque, bueno, sigue sendo beneficiosa, ainda que isto pode ocasionar bastantes problemas a algún dos veciños. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Na mesma liña, non entendemos os 2 días de prazo, creemos que unha semana é un prazo razonable, e máis pensando que os suxeitos pasivos, que decir as familias, a quen lle corresponde a ter unha fuga de auga, bastante ten con ter unha fuga de auga. Entón, creo que manter a semana, o plazo semana dunha semana sería o acaído nesta situación. Gracias. Sí, señor Leiva. Sí, gracias por concederme a palabra. Nós estamos de acordo porque é de sentido común e de lógica que se amplíen os plazos ou que o contemplado pois se prorrogue. Ben, moitas gracias. A cuestión é que en este ámbito, feita consulta co secretario, se agora facemos unha modificación, teríamos que reformular novamente toda a ordenanza e volver a traerla a pleno. Por lo tanto, a proposta que trasladamos desde o Goberno é que no período de exposicións pública e de presentación de alegación se faga esta proposta de ampliación do plazo a unha semana e, en todo caso, sería rectificala no seguinte pleno para o pasado período de exposición pública. De tal xeito que, bueno, queda recollida aquí dentro da acta do pleno e que casi se traslade como unha alegación para a presentación no período de exposición pública. Señor Otero. Ahora. No, ahora que está apagado, sí. Ahora. Ahora sí. Nada, digo, solo tal, entendo que estando de acordo con que esta situación é prexudicial, ahora acaba de dicir que xa entraría como emenda, o sea, entendemos que non temos que presentar, non hai que presentar emenda sobre esta cuestión, xa se entendería como emenda para a proposta, vale. Exacto, queda presentada como hoxe. Entón, hoxe presentamos esta alegación, máis que emenda, alegación. Entón, o noso voto será favorable. Porque se facemos unha emenda teríamos de retirar o punto da ordenanza, a ordenanza deste punto, e creo que retrasaríamos todo. Ben, entonces aclarada a cuestión que recollemos xa como alegación a período de exposición pública a ampliación do plazo a unha semana, procedemos a votar o punto número 2, expediente 2934/2024. Votos a favor? Abstencións? Ben, votos a favor do Partido Socialista, Partido Popular e Esquerda Unida, abstencións do BNG, polo tanto queda aprobada por maioría. Pasamos, polo tanto, ao punto número 3, expediente 2098/2024, ditame para aprobación inicial de ordenanza municipal reguladora da circulación dos vehículos de mobilidade persoal no Concello do Grove. Ben, cedo a palabra ao señor secretario para dar conta da comisión informativa. Proponse ao Pleno, para o seu debate e votación, expediente 2098/2024, para aprobación inicial da Ordenanza Municipal Reguladora da Circulación de Vehículos de Mobilidade Persoal no Concello do Grove, ditaminado favorablemente na Comisión Informativa Xeral de data 24 de setembro de 2024. Considerando que se cumpriron os requisitos e trámites establecidos pola legislación vixente, visto o proxecto de ordenanza reguladora da circulación de vehículos de mobilidade persoal, realizada a tramitación legalmente establecida en virtude dos artigos 22.2d e 49 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, proponse ao Pleno, primeiro, aprobar inicialmente a Ordenanza Municipal Reguladora da Circulación dos Vehículos de Mobilidade Persoal no Concello do Grove, nos termos que figuran no expediente.
Segundo, someter dita ordenanza municipal a información pública e a audiencia dos interesados con publicación no Boletín Oficial da provincia de Pontevedra e no tabuleiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días para que se poidan presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas pola Corporación. De non presentarse reclamacións ou suxestións, o mencionado prazo considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. Simultaneamente, publicar o texto da ordenanza municipal no portal web do Concello co obxecto de dar audiencia aos cidadáns afectados e solicitar cantas achegas adicionais poidan facerse por outras persoas ou entidades. Terceiro, solicitar directamente a opinión das organizacións ou asociacións recoñecidas por lei que agrupen ou representen as persoas cuxos dereitos ou intereses lexítimos pódense ver afectados pola norma e cuxos fins garden relación directa co seu obxecto. Cuarto, facilitar ao alcalde para suscribir e asinar toda clase de documentos relacionados con este asunto. Moi ben, moitas gracias. Pois, bueno, como xa temos falado máis dunha ocasión, traemos hoxe a aprobación inicial da ordenanza para a súa tramitación posterior ata a súa aprobación definitiva da ordenanza municipal reguladora da circulación dos vehículos de mobilidade persoal no Concello de Grove, coñecida, digamos, vulgarmente como a ordenanza dos patinetes. Despois de varias xuntanzas, pois hoxe presentamos esta ordenanza de patinetes que vai a regular no Concello do Grove en base á normativa xeral que existe, todo o que ten que ver co uso e a circulación destes vehículos de mobilidade persoal. De tal xeito que, como dicía, procedémolo en todo caso para a súa aprobación inicial e, a partir de aí, como se acaba de explicar, período de exposición públicas, alegacións, etc. Señor Otero. Ben, sí, pois nada, despois de 2 anos estando pedindo que se fixera unha ordenanza de patinetes, vehículos de mobilidade, pois alegrámonos de que por fin cheguemos a este pleno para a súa aprobación. Sí que se nos comentou, tamén nos alegra que se faga ese tipo de acto de poñer eses paneis informativos nas zonas máis concurridas ou de máis uso deses patinetes ou usos inadecuados deses patinetes, pero creemos importante que se fagan pois charlas, algún tipo de talleres ou que sea nos centros educativos, tanto colexios como institutos, porque ao final son os usuarios máis potenciais dese tipo de vehículos, co cual consideramos sobre todo nos institutos e nos colexios para que sepan que non poden usalo hasta despois dos 16 anos, para que, bueno, pues, sexa máis efectiva esta ordenanza, nada máis. Lógicamente vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Non se entende o retraso desta ordenanza. Fomos convocados, efectivamente, os grupos antes do verán, en xuño creo que foi, se mal non recordo, e non se entende por que este retraso. Estamos agora en outubro prácticamente, 30 de setembro, non entendemos que se nos escapa. Sí, merece unha publicidade isto, como ben di o señor Otero, e sí creemos acaído que se faga non só publicidade, sino ademais unha ensinanza por institutos e colexios a respecto disto. Si así se fai, pois, bueno, entenderemos que despois se den multas ou o sistema coercitivo que deba ser usado. Vale. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Procedemos, por tanto, a votar este punto número 3, expediente 2098/2024, ditamen para aprobación inicial da Ordenanza Municipal Reguladora de Circulación dos Vehículos de Mobilidade Persoal no Concello do Grove. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada cos votos a favor do Grupo Municipal Socialista e co Grupo Municipal do Partido Popular e de Esquerda Unida. Abstencións do BNG. Pasamos, polo tanto, ao punto número 4, expediente 2602/2024, ditamen da Constitución da Asociación Comunidade Enerxética do Grove. Ten a palabra o señor secretario. Proponse ao Pleno para o seu debate e votación expediente 2602/2024, dictame da Constitución da Asociación Comunidade Enerxética do Grove, ditaminado favorablemente na Comisión Informativa Xeral do 24 de setembro de 2024.
Vista a conveniencia de constituir unha comunidade enerxética no Concello do Grove para o acceso a axudas e asistencias en materia de proxectos de planificación enerxética de entidades locais e comunidades enerxéticas, constando no expediente o proxecto de estatutos da Comunidade Enerxética do Grove, adoptando a forma de asociación, visto o proxecto de estatutos da Comunidade Enerxética en forma de asociación, visto o informe xurídico emitido polo Secretario Xeral do Concello, considerando que a participación na Asociación Comunidade Enerxética do Grove non supón exercicio de actividade económica por parte deste Concello de conformidade co informe de Secretaría, proponse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, constituir a Asociación Comunidade Enerxética do Grove, que se constitúe como unha asociación sen ánimo de lucro, acolléndose ao disposto na Lei Orgánica 1/2002 de 22 de marzo reguladora do dereito de asociación. Segundo, aprobar os estatutos que deben rexer a asociación, réxime interno e actividade nos termos que figuran no expediente. Terceiro, facultar ao alcalde presidente ou persoa en quen delegue a suscripción de cantos documentos sexan necesarios para o cumprimento dos citados acordos. Moitas gracias. Pois, como saben, tratamos hoxe aquí, traemos a este pleno a aprobación inicial da constitución desta comunidade enerxética, concretamente a Asociación Comunidade Enerxética do Grove, coa aprobación dos estatutos de tal xeito que sexa o primeiro paso para constituir esta asociación, que unha vez constituída de xeito mixto, público e privado, pois se ordenará con os estatutos e que ten como principal obxectivo aproveitar as diferentes instalacións, principalmente instalacións públicas, para a produción de enerxía, de tal xeito que todos os que formen parte desta asociación, desta comunidade enerxética, se vexan beneficiados por a produción e a xeración de enerxía con uns costes, entendemos, máis asequibles, máis baixos e, polo tanto, que o seu consumo de enerxía lle salga máis barato, incluso coa posibilidade de que se poda ofrecer ao mercado de enerxía se houbera excedentes. De tal xeito que, como digo, xe damos ese primeiro paso que nos abre as portas, como dicía, para a constitución desta asociación, pero principalmente tamén para abordar primeiras líneas de subvencións que tanto a nivel galego como a nivel europeo podamos abordar e que nos van a poder facilitar un traballo que, por outra parte, ven tamén dictaminado e que ven exposto desde a Unión Europea como unha das vías en que os veciños e as veciñas, con unha colaboración público, como decía antes, público-privada, pois cumplamos ese obxectivo final que sería a obtención de enerxía o máis barata posible. Ten a palabra a señora Lamas. Gracias, boas tardes. Nós, por suposto, estamos totalmente de acordo porque este tipo de iniciativas pois, promoven unha iniciativa favorable para todos os veciños e veciñas, a parte de que hoxe en día pois, é o que temos. Pero eu quería facerlle unha pregunta, porque aquí nos estatutos, no artigo 31, fala do destino de ingresos a fins das asociación, non? E dice que todos os ingresos van os beneficios obtidos derivados do exercicio de actividades económicas incluídas nese servicio destinaranse exclusivamente ao cumprimento dos fins da asociación. As persoas con vulnerabilidade non poden ser beneficiadas de alguna maneira. Explícome. En a luz existe un bono social, é que desconozco se se pode ou non se pode. Na luz existe un abono social que a estas persoas se lles fai unha serie de reducciones para poder ter luz todo o ano. Aquí non podería incluírse un artigo no que se incluíran a esas persoas vulnerables como beneficiarias de os ingresos obtidos de todo o exercicio enerxético da comunidade? Gracias. Sí, pois para esta... Sí. Para esta pregunta precisa cedo ya a palabra a señora Domínguez e despois cedo ya a palabra ao señor Otero e ao señor Noia. Boas noites a todas e a todos. Está. Ahora. Bueno, pois en principio do que se trata é de constituir a asociación. Unha vez constituída a asociación, todos os membros da asociación, como ben din os estatutos, son os que
de acordo aos estatutos, van a levar a voz cantante, van a decidir si efectivamente as persoas vulnerables, igual que agora, a través dos servicios sociais, se cubren estes servicios, non? Os custes. Pero bueno, Vulnerables que estén dentro da comunidade enerxética, bueno, ou todas en xeral. a ver, en principio eu non lle podo respostar a eso porque é algo que é vago hasta que non se constitúa a asociación. Serán cousas que haberá que debatir entre os membros constituídos da comunidade e a través dos estatutos. É algo que ainda... A través dos estatutos non se nombra as persoas con vulnerabilidade, por eso facía a consulta. Ni máis ni menos. Xa, pero bueno. Porque non se Como- tiña en conta ese punto. Ben, pero a través da Constitución, unha vez que se expoña, imagínome que as persoas que estén na asociación e que a representen legalmente, pois poderán añadir outro tipo de puntos, non? Como en calquera outra asociación constituída. Non hai maior problema, penso eu. A vostede. Ben, gracias. E agora, apaga. Señor Otero. Ben, nada, alegrámonos de que salga esta proposta porque ao final é un dos puntos da Axenda 2030 marcada pola Unión Europea que se beneficiaría con enerxías renovables, todas esas cuestións. E así que vemos exemplo na Illa de Arousa que teñen ese sistema. E, de feito, nesta semana saiu que van ampliar agora o número de membros para participar nesta iniciativa. Si que tamén hai unhas cuestións que se plantean ou que surdiron na illa, que é o tema do acceso ás subvencións, do IDAE, ese tipo de cuestións que, bueno, esperemos que muden e que se poidan salvar nestes vindeiros anos, porque, ao final, esas axudas e subvencións veñen tamén a beneficiar a hora de implantación e aumento da red que hai, non? Entendo tamén que os estatutos son estatutos básicos, os que, digamos, veñen marcados dende arriba e que se podan modificar en calquera momento, co cual esperemos que os que están dentro pues, teñan esa consideración incluso que da proposta que realizan desde o Partido Popular, porque sí que tamén sería beneficioso, incluso que beneficiara aos servicios sociais do Grove en caso de haber un bo beneficio, que tampouco non é a cuestión deste reo, que polo que se entende son pequenas reduccións na factura, sobre todo a utilización dun sistema de enerxía renovable que sexa máis limpa e máis beneficiosa, non? Co cual, nada, apoiaremos esta proposta e agarraremos a ver ese arranque da mesma. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Creemos que pode ser moi positivo se se fai ben. De feito, nós colaboramos, acaba de dicir o señor Otero, coa Illa de Arousa, efectivamente, que gobernamos ali. O primeiro que hai que contemplar é que os intereses das familias e negocios locais estén por enriba dos intereses que poida haber das compañías, das grandes eléctricas, non? Saben todos a que me refiro. Nos votaremos a favor, por suposto, aínda que temos un pouco de reservas debido á xestión que se poida facer desde o goberno local en vista das diversas xestións francamente mellorables que levamos sufrindo desde estes anos para acá. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Expediente 2602/2024, ditamen da Constitución da Asociación Comunidade Enerxética do Grove. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade de todos os grupos políticos. Pasamos agora, polo tanto, ao punto número 5, expediente 2989/2024, ditame da moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida para promover unha campaña de concienciación ao mar comeza aquí no Concello do Grove. Cedo a palabra ao señor secretario. Perdón. Proponse ao Pleno para o seu debate e votación expediente 2989/2024, moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida, ditaminado favorablemente na Comisión Informativa Xeral de data 24 de setembro de 2024. Moi ben, ten a palabra señor Meis para defender a moción.
Hola, boas tardes a todas e a todos. Paso a ler a exposición de motivos. O Grove, recoñecido pola súa gran riqueza mariña natural, depende da preservación dos seus ecosistemas costeiros para garantir a sustentabilidade económica e ambiental do municipio. A contaminación mariña, especialmente a causada por residuos que chegan ao mar a través das redes de saneamento e augas pluviais, é un problema en aumento que pon en risco tanto o medio ambiente como a actividade esencial para a nosa comunidade, como a pesca e o turismo. No ano 2020, no marco da Semana Europea da Redución de Residuos, a cidade de Barcelona lanzou a campaña O Mar comeza aquí, coa que se buscaba concienciar a cidadanía sobre a importancia de non tirar lixo nos sumidoiros para previr a contaminación mariña dende a súa orixe. Esta campaña, que subliñaba a responsabilidade cidadá na preservación das nosas costas, foi replicada e ampliada a outras cidades e vilas do Estado español, demostrando unha gran eficacia na sensibilización da poboación. Esquerda Unida considera imprescindible que o Grove adopte unha campaña de concienciación similar adaptada ás particularidades do noso concello co obxectivo de educar e mobilizar a veciñanza na protección do noso valioso medio mariño. Nos últimos tempos observamos unha crecente acumulación de lixo nos sumidoiros do noso concello, especialmente cabichas que acaban en gran medida no mar. Unha medida efectiva aplicada noutros lugares é a instalación de trampas de lixo ou filtros antilixo nos sumidoiros, co fin de evitar que os residuos accedan á rede de aguas pluviais e eventualmente ao mar, facilitando así a súa recollida polos servizos de limpieza. Estas pequenas accións contribuirán significativamente á preservación do noso entorno mariño e á promoción dunha conciencia ambiental máis forte entre a veciñanza cara a un Grove máis sustentable e comprometido co medio ambiente. Por todo o anteriormente exposto e polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da seguinte proposta de acordo. Instar ao Goberno Municipal a 1. Desenvolver unha campaña de concienciación baixo o lema O Mar comeza aquí, orientada a informar e sensibilizar a poboación sobre a importancia de evitar a vertedura de residuos nas redes de agua pluviais, destacando o impacto negativo destes actos na saúde do medio mariño. 2. Instalar sinalización específica en todos os sumidoiros e puntos de desaugue de augas pluviais do municipio co lema O Mar comeza aquí para recordar á cidadanía a conexión directa entre as rúas e o mar. 3. Organizar charlas, talleres e actividades educativas en centros escolares, asociacións veciñais e outras entidades locais, promovendo boas prácticas medioambientais e concienciando sobre a importancia de manter limpos os nosos mares. 4. Fomentar a colaboración con asociacións de veciños, organizacións medioambientais, centros educativos e empresas locais para maximizar o impacto da campaña e garantir a súa continuidade a longo prazo. 5. Realizar un seguimento periódico das accións emprendidas e avaliar o impacto da campaña na redución da contaminación mariña co obxectivo de mellorar e adaptar as estrategias segundo os resultados obtidos. 6. Instalar trampas de lixo ou filtros antilixo nos sumidoiros onde se detecte un maior número de cabichas ou lixo co obxectivo de estender gradualmente esta medida a todo o concello. 7. Adherirse anualmente á Semana Europea da Reducción de Residuos que se celebra na penúltima ou última semana de novembro de cada ano e que neste 2024 terá lugar entre o 16 e o 26 de novembro, enfocándose na redución do desperdicio alimentario, adaptando as accións locais a este tema sen prexudicar a continuidade da campaña O Mar comeza aquí. Creo que queda máis ou menos claro. Por ahora deixo aquí, gostaríame contar co apoio de todos os grupos políticos e por ahora nada máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención? Señor Noia. Encántanos a moción, vamos a votar a favor, indiscutiblemente, unha moción. O único que parece que vamos a ser o que discrepan todo, pero basicamente creo que non se axusta exactamente ao territorio, pero eso sí, ten boa fe, por lo tanto vamos a aprobar, a votar a favor, va. Ben, que me estaban comentando que hai algún problema coa cámara hoxe. Pero bueno, en todo caso está quedando grabado
todas as intervencións. E sí, señor Leiva. Sí. Gracias por concederme la palabra. Bueno, nosotros consideramos que sobre esta cuestión hay bastante información institucional. Queremos que todos los que estamos aquí somos adultos, la gran mayoría somos conscientes, si somos un poco cívicos y tenemos un poco de urbanidad, que esas prácticas o malas costumbres en cuanto a limpieza y a echar la basura, etcétera, en nuestras calles, consideramos que más bien esto tendría que partir de la base de incluir en los planes de estudio o en las asignaturas, tanto en primaria como en secundaria, una asignatura que enfoque este problema, y consideramos, por lo tanto, que lo que se dice aquí, digamos que es un poco de perogrullo, porque todos sabemos ciertamente que hay una serie de problemas y que todas las instituciones nacionales e internacionales están promoviendo precisamente una mejora de la conciencia ecológica enfocado en la educación sobre todo de nuestros niños. Nada máis. Ben, moitas gracias. Desde o Grupo Municipal Socialista podemos compartir a idea xeral desta moción, vamos a votar a favor. Certo é que algunhas dos puntos que se están trasladando aquí consideramos que non son viables casi económicamente e logísticamente. Por exemplo, o punto número 6, non instalar trampas de lixo ou filtros antilixo nos sumidoiros. De feito, nós xa temos trampas de lixo ao respecto. Estes son os cestos e os filtros que temos nos puntos de bombeo máis importantes, onde finalmente, lamentablemente, se acumula todo o lixo que dende os saneamentos se traslada a estes puntos, e periódicamente temos que adicar tempo, recursos humanos e recursos técnicos á limpeza dos mesmos. Pensamos que máis que as cabichas, que son un problema, o problema fundamental son as famosas toallitas que se anuncian como biodegradables e nada máis lonxe da realidade. Non son toallitas biodegradables de tal xeito que, bueno, nos xa fai tempo vimos reclamando da poboación do Grove que se faga un esforzo para non arroxar este tipo de utensilios, este tipo de toallitas pola rede de saneamento, porque ao final o único que fan é dificultar desde logo o tratamento de todo o saneamento. E máis, visto isto, xa fai tempo que estamos facendo unha campaña, fai unhas semanas que comunicamos aos colexios a necesidade de participar os colexios para visitar a Edar do Grove e os puntos, como decía, de saneamento, para ser conscientes do volumen de lixo que nas redes de saneamento se traslada. E mesmamente nas pluviales, que é o que fai referencia a esta moción, hai, como ben saben, no Grove hai red de pluvial que coincide co saneamento porque non está separada, e de aí veñen os problemas que ahora estaba indicando, e despois hai en outras rúas que si hai unha instalación propia de pluviales, e que de aí, pois, nas zonas finales de aporte ao mar, porque as pluviales van directamente ao mar, pois algún tipo de control se pode facer. Pero certo é que isto ahora mesmo non sería necesario por unha razón, porque hai unha nova directiva da Unión Europea que nos vai obrigar tamén as pluviales que non vayan directamente ao mar e, polo tanto, teñan un pretratamento e que prácticamente vayan á depuradora para ser tratadas tal cual como as aguas de saneamento, porque estamos observando que cabichas, restos de circulación de vehículos, como poden ser aceites ou outros materiais, pois están acabando no mar. Ahora mesmo haberá un período de adaptación dos concellos nas redes tanto pluviales e xa de saneamento existentes, porque todo terá que ser tratado pois a través destes pozos de bombeo con estes filtros e no propio instalación da Edar. De tal xeito que e nós, de feito, xa fai tempo que a maiores estamos asignando convenios con a banca, coa ONCE, con Seu BirdLife,
para a limpeza periódica dos areais, como se ten feito en varios puntos e da nosa vila, do noso concello, en vaitos areais e durante moito tempo. En definitiva, creo que se está facendo varias das cousas aquí propostas, pero aquí, se se trata de medio ambiente, o que se fala é de sumar de tal xeito que o Partido Socialista tamén vai votar a favor. Señor Meis. Vale, nada, gracias. Por la parte que me toca, se ve que en lo que es educación y el sentido común no está funcionando, por eso traemos esta moción hoy a este pleno, y porque se ve que hace falta más campaña de concienciación para que, sobre todo, el problema de las colillas, que es en el que incidimos en esta moción. Por outro lado, o tema das toallitas, que sí que entendemos que é un grave problema tamén dende as casas, o que decimos nós, o das cabichas, é máis problema da rúa, e creo que porque eu dende fai un tempo que sí que o fago cando salgo da casa, non é, por calquera rúa do Grove, si te fijas no chan, e podes ir contando o número de cabichas que hai tiradas polo chan, que eso é algo que fora do normal. E o das trampas, está claro tamén que económicamente poñer en todos os sumidoiros é algo desproporcionado, pero sí que pode ser unha medida a ir aplicando paulatinamente, porque, o sea, en outros sitios están facendo e non estamos pedindo que mañá mismo se coloque, pero que se vaya destinando cada certo tempo en ir metendo nos sumidoiros ese tipo de trampas, non o vemos tampouco nada fora de lugar. Pero, bueno, de todas formas, gracias, nada máis. Moi ben, procedemos, polo tanto, a votar este punto número 5, expediente 2989/2024, moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría cos votos favorables do Grupo Socialista, con Esquerda Unida e co BNG e abstención do Partido Popular. Pasamos, polo tanto, agora a mocións de urxencia. Temos 3, unha do BNG, 2 do Partido Popular. Como sempre, en todas vamos a facer o mismo procedimento, xa que veñen de urxencia. Primeiro temos que votar a urxencia da mesma para, no seu caso, incorporarla ao orde do día e, posteriormente, debatila. Comenzamos por orden de presentación con a proposta do BNG, que é unha moción para a proposta para a creación e posta en marcha de aulas de estudio de uso ás 24 horas. En primeiro lugar, vamos a votar a urxencia. Votos a favor? Queda incorporada por unanimidade. Cedolle a palabra ao señor Noia para a súa defensa. Ben, imos. Proposta para a creación e posta en marcha das aulas de estudo de uso ás 24 horas. Exposición de motivos. Non existen en o Grove unhas aulas específicas para estudio agás as que se atopan dentro das casas de cultura do Grove San Vicente, que non cumpren os requisitos esenciais para dar un bo servicio aos estudiantes. Por un lado, en canto a horarios, e por outro lado, en canto a ruídos, temperatura e ambiente adecuados que faciliten a concentración e animen a pasar horas de traballo asimilando coñecementos. En moitos casos, as ou os estudantes de bacharelato ou de oposicións non dispoñen dun lugar adecuado nas súas vivendas, por motivos de diversa índole. Ruidos molestos, faltas de espazo, etc., polo que teñen a necesidade de buscarse un sitio que a día de hoxe, en grande parte, se está buscando fora do Grove. Ademais, esta IVA relega os e as universitarias a quedar nos seus campus en época de exámenes, cando se houbera espazo adecuado, poderían estar con súas familias neste tempo na que as clases rematan. Este feito acentúase no Nadal. Uns locais abertos ás 24 horas de seguro sería moi beneficioso, en especial para os estudantes con horarios variados ou que prefiren estudiar en distintos momentos do día, sen ataduras e no momento que máis lles conveña, cedo pola mañán ou tarde pola noite. Asemade, pode mellorar o rendimento académico das interesadas ao dispoñer de máis tempo para preparar exames e completar traballos e tarefas nun ambiente seguro, temperatura controlada e ben equipado con wifi, enchufes
e materiais de estudo a disposición. A maiores, un local accesible de estudio libre de interferencias podería facilitar nun momento dado o traballo en grupo e a colaboración entre estudiantes. Hoxe en día existen variados xeitos de crear e acondicionar eses lugares invertindo poucos cartos. Existen aplicacións móviles coas que poden abrir e pechar locais a calquera hora do día. As e os interesados deberían anotarse previamente cumprindo os requisitos que se queiran impoñer para coa mesma solicitar un código que lles permita abrir o local que será vixiado con cámaras que permitan a grabación para dar seguridade ás e aos usuarios e evitar vandalismo. Por todo exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Grove somete a debate a presente moción e solicita o seguinte acordo. Definir os locais municipais ao longo do pobo que mellor se sitúen para habilitar as aulas de estudo e dotales dos recursos indispensables. Mesas, sillas cómodas, wifi, enchufes e materiais básicos de estudio, así como iluminación e climatizadores calefactores. Eses locais poden ser desde o local de Monte da Vila, en canto o programa de vellos tempos se traslade ás Monxas, a outros espallados que habería que habilitar como a chamada Casa Azul na Castelao, o local social de Reboredo, tamén o de Balea ou mesmo a Casa de Cultura Vázquez Heredera en San Vicente. Tamén locais de asociacións veciñais cos que se pode contactar e dese xeito rehabilitalos para dar un servizo a maiores do uso que se lle está dando actualmente. Segundo, abrir un proceso de inscripción ás persoas interesadas, mesmo enlazados aos carnés da biblioteca e contratar unha aplicación informática que as hai e moitas e que permita a apertura e peche dos locais ao longo das 24 horas do día. Procurar cámaras de vigilancia e disuasión neses locais para evitar o seu uso para outros menesteres que non sexan os de estudio e traballo. E, por suposto, que eviten o vandalismo e fagan responsables aos usuarios do mal uso das instalacións. Gracias. Bueno, gracias. Vou argumentalo agora, se me permiten, un pouquiño máis. Esta é a moción base. Simplemente, como ben di a moción, neste pobo non hai unhas aulas de estudio dignas. Desgraciadamente, a Casa da Cultura está insonorizada, en inverno fai frío, simplemente unha claraboia e un ventanuco sirven de iluminación. É bastante incómodo para os adultos porque hai pupitres dedicados máis ben a institutos ou escolas, ou colexios como Valle Inclán, quer decir, non da ESO, sino de primaria, perdón. E teñen un eiva moi grande, que é o horario. A tecnoloxía actual axúdanos a romper esa barreira. Xa existen aplicacións que nos permiten abrir e pechar por códigos, que ademais, no momento de abrir e de darlle a aplicación, pode empezar a gravar a cámara e, polo tanto, dar unha seguridade. Isto, agora mesmo, eu sei de xente que está índose a Sanxenxo, a Vilalonga, a Portonovo, mesmo a Cambados, a estudiar. Eu creo que con boa intención e moi pouco traballo, simplemente movéndose un pouco, podemos darlle a oportunidade a esta rapazada, a esta xente, a estas persoas, a estes estudiantes, crear un servicio funcional e queremos moi atractivo. Nada máis. Alguna dúda, preguntadme, aquí estou. Ben, moitas gracias, señora Millán. Gracias. Boas noites a todos. En primeiro lugar, decir que nos falamos algunhas veces deste tema neste pleno, a nosa formación, Esquerda Unida, ven traendo varias veces o problema que hai na época de Nadal, simplemente porque moitos dos estudiantes universitarios do Grove que volven nas vacacións pedían ampliación do horario para que a biblioteca pudera ter aula de estudio aberta. Mais que nada, por facer un inciso ao señor Noia, decirlle que no Grove hai aula de estudio na Casa da Cultura, que en San Vicente o que hai unha axencia de lectura, non hai aula de estudio, evidentemente, hai unha biblioteca e unha zona que lle dá servicio aos rapazada e a xente de San Vicente uns días específicos porque agora mesmo non hai o personal suficiente para ter esa axencia aberta igual que a Casa de Cultura do Grove,
pero sí que na Biblioteca do Grove, a parte da biblioteca, hai aula de estudio, aula iluminada, porque tal e como falaba vostede parece que non ten luz, ten unha claraboia, así, sabemos todos como é a Casa da Cultura do Grove, ou polo menos eu creo que casi todos os que estamos aquí. Hai mesas, non son de críos, non son mesas infantiles, hai unha aula para os infantiles e hai unha aula para adultos, para consulta de libros e aparte hai unha aula para estudiar. Hai wifi, si queres. O problema cal é? O problema é que a Casa da Cultura do Grove acolle unha cantidad de actividades importantísima que no Nadal, por exemplo, xúntase con moitos dos campamentos de Nadal. Entón, do que se queixan os usuarios moitas veces é do ruído, porque evidentemente non está insonorizada, o edificio ten o tempo que ten, non é un edificio de nova creación, e o eco que hai no hall da entrada, pois evidentemente fai que moitas veces a xente que está estudiando teña problemas de ruído. Sí que nos parece interesante a proposta que traen de intentar habilitar unha aula de estudio, se se pudese, en algún dos locales municipais. Eso pode nos parecer interesante, pero pareceme un pouco atrevido decir que no Grove a xente non ten onde estudiar. Evidentemente, eu fui un estudiante, sigo sendo, e fui moitas veces á biblioteca do campus de Pontevedra, pero non estamos no Grove, non é un campus universitario, e gracias a Dios ainda temos un espacio, ainda que mellorable, como todo, é dicir, non solamente a aula de estudio, senón moitas das cousas que plantexamos aquí, que traemos como grupos políticos para mellorar a vida dos nosos veciños, e sí que o mellor é unha proposta que se podría baraxar, que o mellor, pois, en o Concello creen que se pode habilitar pois, a aula que vostedes traen hoxe aquí en algún dos edificios municipais. Parecenos interesante, sí que apoiaríamos, pero tampouco nos parece pois lóxico vir aquí dicindo que non hai aula de estudio, porque sí o hai. Entón, simplemente ese matiz, é dicir, evidentemente mellorable, pero sí que ten internet, sí que ten luz, sí que ten calefacción, hai humidade e o personal da biblioteca sempre pon un deshumidificador, é dicir, seino porque estudiei aí moitas veces. Que hai ruído? Tamén non sei. Que agora mesmo, tal e como é a Constitución e a cantidad de actividades que é verdade que agradecemos que fan desde o Departamento de Cultura, que moitas veces se solapan as horas de estudio pois cunha proxección, con un teatro, coa actividade do club de lectura, cos campamentos dos nenos, evidentemente, e hai un problema de ruídos, pero non é algo que non se pode decir aquí abertamente que non hai unha aula de estudio, porque é como menospreciar o traballo da xente do Departamento de Cultura. E nada, simplemente esa proposta parece moi boa, si de verdade se pode habilitar un espazo, sobre todo na época de oposicións, que hai moita xente que evidentemente se ti traballas, pois vas a estudiar sempre despois do traballo e alargar un pouquiño o horario de estudio pois pode ser interesante para esa xente, incluso para a xente que ven pois das universidades no Nadal, ter unha proposta de que poidas alargar un pouquiño o horario, que non peche ás 8 ou ás 8:30. É unha proposta interesante que se podría baraxar e que nos apoiamos, pero non queremos que tampouco se diga que non existe unha aula de estudio. E nada, si se pode habilitar pois eso, unhas monxas ou en Baleo, onde o Concello poida ver que se podría facer, que sea factible, que non poña en risco tampouco a instalación que hai, as instalacións que hai hoxe en día, pero sí, apoiaríamola porque nos parece unha proposta que se pode pois un pouco traballar entre todos e se pode chegar a un acordo. Nada máis por a miña parte, gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Leiva. Gracias por concederme la palabra. Bueno, aparte del desconocimiento de la realidad que bien puso de manifiesto mi compañera doña Susana, consideramos que, aunque en ciertos aspectos esta moción es loable, como también se apuntó, consideramos que en otros es una aspiración totalmente irrealizable en vista de que, efectivamente, la realidad es la que tenemos, no tenemos personal. No sabemos si esto va destinado a mayores o menores de edad, porque no se especifica tampoco, y después hay una cuestión también que consideramos fundamental, que es qué va a pasar, quién se responsabiliza de los daños que se produzcan si no hay un responsable de las instalaciones que esté presente. Se le va a hacer responsable a los menores o a los estudiantes de cualquier problema que surja durante esas horas de estudio. Nada más. Gracias. Moitas gracias. Desde o Goberno, primeiro, quero agradecerlle as palabras da señora Millán porque me acaba de aforrar boa parte do meu argumento. Polo tanto, gracias. E, ademais, creo que foi moi precisa e moi rigurosa
como ela mesma di, con experiencia persoal de que si temos aula de estudio. Por suposto que hai que mellorar. Nos no sentido da moción que presenta o BNG estamos totalmente de acordo, pero hai varios dos puntos que, sinceramente, como dicía ahora o voceiro do Partido Popular, son irrealizables. E ao mellor incluso non son necesarios. Bueno, unha precisión, non se pode habilitar a chamada Casa Azul na Castelao porque ahora é a sede da Policía Local, polo tanto, esa Casa Azul como tal non existe como era antes, non? Pero sí podo dicirlles e anunciarlles hoxe aquí que desde xa fai un par de semanas no Goberno estamos traballando para habilitar un aula de estudio nas Monxas, de tal xeito que nas Monxas vamos a preparar un espazo con mobiliario necesario para mellorar a proposta e a oferta de aula de estudio, ademais da que temos da Casa da Cultura, e ademais con un horario que é unha das discrepancias que temos coa moción do BNG. Hoxe en día no Grove ter unha aula 24 horas non é viable, pero sí que vamos a facer unha proposta de 12 horas, incluso 13 horas, desde as 8 da mañán ás 9 da noite, aberta ininterrumpidamente nas Monxas, de tal xeito que queremos atender, a parte dos estudiantes universitarios, pois varios estudiantes que se achegaron a nós porque están preparando no Grove oposicións e que necesitan un espacio para preparalas. A partir de aí veremos, vamos a valorar a demanda que haixa deste espacio e valorar no futuro algún tipo de local en outro sitio. Podría ser o local social de Reboredo, o de Balea, as Baladas. Bueno, non están tan preparados para ser aulas de estudio e de tal xeito que vemos difícil acondicionar eso. E posiblemente a aula da Axencia de Lectura da Casa de Cultura de San Vicente Vázquez Cereder podería ser, pero en principio entendemos que podemos cubrir ou aumentar a oferta deste espacio a maiores da que explicaba a señora Millán da Casa da Cultura con esta aula de estudio nas Monxas que confiamos que nas próximas semanas poderemos poñer a disposición dos estudiantes. De tal xeito que, como dicía ao principio, compartindo o espírito da moción, desde o Grupo Municipal Socialista nos vamos a abster na mesma. Señor Noia, ten a palabra. Para compartila, a verdade é que, en fin, compartirán ao espírito, pero eu creo que non entenderon nada, en absoluto, é que non entenderon. Vou a volver a repetir, a ver. Vou a volver a repetir, vamos a ver. Primeiro, e antes de nada falamos coas traballadoras da Casa da Cultura, Susana. Antes de empezar, antes e despois de redactala. De feito, hai un... Bueno, vamos a decir que hai o acordo de que desa maneira elas poden programar de feito efectivo e sin necesidade de estar pendientes da aula de estudio. Eu en ningún momento poño aquí que non hai aulas de estudio, digo que non temos aulas de estudio dignas de chamarse así, porque unha aula de estudio que ten ruído, que está insonorizada, que está nun lugar onde hai eventos, onde se move, onde se suben as escaleiras, en ese tipo de lugares, se hai ruído non é unha aula de estudio digna. Vale, refírome a eso. Creo que está ben clara na moción. Do que se trata é de que unha persona con unha aplicación, calquer persona, ás 12 da noite, que lle apetece ir a estudiar, poida abrir con... Hai cerraduras eléctricas, sabe, señor Leiva? Arriba, ustedes da casa, pulsando un botón, abre. Ahora eso faise por wifi ou como lle queiran chamar. Pódese facer perfectamente, simplemente con unha conexión a internet nun móvil. Non é que o estou inventando eu, é que se fai, estáse facendo en determinados lugares, en determinados concellos, xa se está facendo. Entón, que me están contando? Na Illa da Arousa xa funciona. Poñamos por caso, xa que falamos da Illa da Arousa. Xa funciona. Por exemplo, hai máis. Podería decir máis sitios. Trátase
de que no momento en que se dá unha aplicación se abre unha porta. Eu desde aquí podo abrir a porta do meu garaxe na casa. Vale? É así de simple. É así de simple. As persoas entran, encenden a luz, se hai bomba de calor ou un radiador adecuado encéndese, e a partir de aí está o tempo que precise. Hai unha cámara que vai a controlar e vai a estar grabado durante uns días por si sucede calquer cousa ou é necesario calquer denuncia ou coller a persona, e esas persoas van a estar antes preinscritas, da mesma forma que se preinscribe unha biblioteca para coller un libro. É que é moi sinxelo. Eu quedo asombrado de que se me diga que non se pode facer ou de que ao mellor son incapaces de facelo, que é distinto. Ao mellor é eso. Pero sí que se pode facer. Entón, falamos coas traballadoras e están absolutamente de acordo. O lugar, eu poño aquí os lugares, onde sempre vai a ser mellor que estén no Grove, que se poidan usar determinados lugares cercanos, por eso falo de San Vicente, falo de Reboredo, falo de Balea, porque ao mellor non nos dous casos, pero en Balea ou en Reboredo sí se pode facer, non ao mellor as 24 horas, pero sí a partir de determinada hora que un evento ou que o estén usando nese momento. Refírome a eso. Si ten demanda, si ten demanda, porque eu tamén estuve estudiando este tempo e ainda sigo así de vez en cando, gústame ler. Paso por Cambados e hai xente do Grove, paso por Sanxenxo e hai xente do Grove, paso por Vilalonga, que teñe unha biblioteca normal e corriente, pero de pouco uso, pequena, e hai xente do Grove. Entón, si hai demanda, o que ten que haber é unha publicidade de deixar as cousas de xeito que se sepan, máis nada, e verán vostedes como hai publicidade, como con esa publicidade, con dar a conocer, e sobre todo, ter os lugares axeitados, porque hai moita xente con ese problema. Gracias. Moitas gracias. Procedemos, polo tanto, á votación da moción do BNG. Esta moción de urxencia do BNG solicitando un espacio de lectura 24 horas. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada con 5 votos a favor de Esquerda Unida e BNG, 8 abstencións do Partido Socialista e 4 votos en contra do Partido Popular. Pasamos, polo tanto, agora a dúas mocións do Partido Popular. Comenzamos coa moción do Partido Popular sobre moción do Grupo Municipal Popular do Concello de O Grove sobre a situación política de Venezuela. Como fixemos anteriormente, votamos en primeiro lugar a urxencia da mesma. Votos a favor? Queda incorporador do día. Cedo a palabra ao señor Leiva para a súa defensa. Concederme a palabra. Bueno, Venezuela sofre unha profunda crise política, económica e social que se agravou nas últimas semanas polas accións do réximen de Nicolás Maduro e, en particular, pola fraude das eleccións presidenciais do 28 de xullo, ignorando os resultados electorais favorables á oposición. A tiranía socialista non tivo vontade de garantir a celebración dunhas eleccións libres e transparentes, segundo conclúen todos os observadores e organismos internacionais, e perpetra agora un fraude sobre os seus resultados que priva a oposición da súa vitoria nas urnas e do recoñecemento a Edmundo González como o lexítimo presidente electo. Desde a falta de transparencia nas eleccións ata a posterior intensificación da represión violenta contra a disidencia, incluída a sistemática violación dos dereitos humanos, o réxime de Maduro está a aferrarse ao poder a conta da vontade do pobo venezolano. Isto, entre outras moitas razóns, evidencian a total falta de legitimidade democrática dun réxime que sigue sen recoñecer a súa derrota e sen favorecer o inicio dunha transición cara á democracia e dun plan de recoñecemento e respeto aos resultados electorais. Ante esta realidade, sigue resultando incomprensible a mormeza do goberno de Sánchez coa ditadura de Maduro e de formacións políticas como BNG
que ten afirmado a súa confianza no sistema electoral venezolano, contradicindo todos os informes de organizacións internacionais independentes, tales como o Centro Carter e, máis recentemente, o panel de expertos electorais da ONU, que acusan o goberno de Maduro de falta de transparencia e manipulación electoral. Tamén seguen sen entenderse o silencio atronador do Executivo de España diante desta situación, o que deixa o noso país á marxe de todas as iniciativas de denuncia promovidas pola comunidade internacional pola emerxencia democrática en Venezuela. É por iso polo que resulta urxente que o Executivo de España acorde sumarse mediante accións executivas inequívocas aos esforzos internacionais para exixir democracia, transparencia e respecto ao resultado das urnas en Venezuela. Mais aínda, cando son máis de 30.000 os galegos e galegas que residen actualmente en Venezuela. Compre lembrar que millóns de venezolanos tiveron que abandonar o seu país en busca de protección internacional, convertendo a Venezuela na segunda nación con máis desprazados forzosos do mundo, despois de Siria. España e Galicia foron territorios de acollida destes exiliados venezolanos que atoparon no noso país un espazo de liberdade, solidaridade e oportunidades. Aquí residen actualmente centenares de asilados políticos venezolanos que foron e siguen sendo obxecto dunha permanente persecución por parte do réxime político que preside Nicolás Maduro, incluindo a imposibilidade de participar nas eleccións. É de esperar que un sistema xudicial sin ningún tipo de imparcialidade, máis ben ao servicio do poder, avale as injusticias do réxime liderado por Nicolás Maduro, como no seu momento foi cómplice da supresión e negación dos dereitos de participación pública dos dirixentes da oposición e agora da súa lexítima vitoria electoral. Por todo exposto, o Grupo Municipal do PP do Concello de Grove presenta a seguinte moción. Solicitarlle ao Goberno de España, primeiro, que lidere diante da Unión Europea o recoñecemento do presidente electo lexítimo de Venezuela, Edmundo González, e que se produza unha transición pacífica do país cara a unha democracia plena. Segundo, condenar a sistemática política de criminalización por parte do réxime de Nicolás Maduro en contra dos cidadáns venezolanos que decidiron exercer os seus dereitos civis e políticos no marco da Constitución venezolana. Terceiro, exixir ao réxime de Nicolás Maduro o cesamento inmediato da represión a líderes de partidos opositores, activistas de dereitos humanos, sindicalistas, xornalistas, testemunhas electorais e demais cidadáns en exercicio dos seus dereitos civis e políticos e a violación dos dereitos humanos destas persoas. Cuarto, facilitar a tramitación por parte das administracións públicas das solicitudes de protección internacional feitas por cidadáns venezolanos que foxen da opresión política e da expulsión económica e social en Venezuela, así como dos trámites que lles permitan integrarse en España aos devanditos cidadáns. Quinto, solicitar á Unión Europea o mantemento da sanción impostas ao réxime de Nicolás Maduro mentre non existan garantías fidedignas e comprobables dunha transición do país cara a unha democracia plena. Sexto, recoñecer a situación de emerxencia humanitaria que vive Venezuela e a condición de víctimas de persecución política dos exiliados venezolanos en España. Asemade, o Concello de Grove acorda como resolución manifestar o seu apoio e adhesión a todas as iniciativas de protesta pacífica organizadas pola oposición venezolana e polos exiliados residentes no noso país nas que se reclame o fin da represión, o inicio dun proceso de transición cara á democracia e un plan de recoñecemento e respecto aos resultados electorais en Venezuela. Gracias. Moi ben, moitas gracias. E turno quenda de intervencións. Non. Señor Noia. Ahora. Xa. Minten, señores do PP, minten. A vostedes Venezuela importalle nada, moi pouquiña cousa. Nada de nada. Debería darlles vergoña. Non traen vostedes ao pleno do Consello do Grove nada útil para os seus veciños desde hai tempo? Nin lles acorda de falar, salvo preguntas, claro,
Nin lles acorda falar da sanidade pública, nin da retirada de ambulancias dos Salnés, nin da precariedade laboral, nin do impacto que a macrocelulosa de Alti terá nas familias das mariscadoras e mariñeiros e na ría da Arousa. Venezuela é nada máis. Venezuela, ETA, Cataluña, a súa tirada de problemas xa aburre. Falan dos exiliados da calle Salamanca de Madrid, dos que van á calle Salamanca en Madrid, pero non se fala dos mortos e crianzas do xenocidio, do sionismo, do xenocidio que se está perpetrando en Palestina polos sionistas, de eso non se fala. Dos refugiados de sin esperanza ningunha que veñen en pateras non falan tampouco. Das constantes inxerencias dos Estados Unidos na América Central e do Sur, tampouco. No contexto mundial actual, sinceramente, hai que ser bobos ou interesados para non ver a ansia do gran capital na entrada en Venezuela, un dos maiores exportadores de petróleo. En Venezuela votaron pola xefatura do país, do seu país. E no Estado español, nin siquiera podemos votar eso. E nós vamos a darlle leccións de democracia a Venezuela, meténdonos nos seus asuntos internos. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Eu, digamos que, bueno, desde o Grupo Municipal Socialista, como comprenderán, non podemos apoiar esta moción que vai dirixida ao Goberno de España con unha serie de cuestións e de solicitudes que, desde logo, creo que escapan o ámbito de competencia do que é este pleno e o Concello do Grove. Polo tanto, pensamos que esta é unha moción que eu entendo que o Partido Popular ten que traer, porque así o deben exixir, pero que, bueno, que se alonxa moito do que sería a realidade política do Concello do Grove. E teño que dicirlle que, personalmente, e agora sí que vou a falar na miña condición ou na miña idea política, que comparto moitas das cousas aquí se trasladan. Eu sí que digo claramente que Nicolás Maduro é un dictador e que Venezuela hoxe en día non está vivindo nun réximen democrático. Ou non vai ser que Maduro me escoite e despois me poña tamén no listado, pero digamos que unha calidade tan baixa de democracia que se parece moito a unha ditadura, non? E son coñecedora máis porque coñezo xente que está a vivir en Venezuela e que falo, pois, habitualmente son moi coñecedor, incluso originalmente chavistas defensores do chavismo, por eso, isto da tiranía socialista, eu aí tampouco admito, eu son socialista, socialdemócrata, e creo que o que fai Maduro nada ten que ver co socialismo e a socialdemocracia, pero desde logo a cuestión de por que non vamos a apoiar esta moción, porque sinceramente pensamos que non é para o ámbito do Concello do Grove, e vamos a instar a un goberno donde creo que escapa moito as nosas competencias, falando de xeoestrategia, de política internacional, de política común da Unión Europea, que sinceramente hoxe en día se nos escapa grandemente as propostas que así se trasladan. En todo caso, no Concello do Grove, aquí este grupo de goberno sí que manifesta o seu apoio a calquer iniciativa de protesta pacífica organizada pola oposición venezolana ou por calquer ciudadano que legalmente e de xeito pacífico quera protestar e manifestarse. Faltaría máis, porque aquí en España sí é un dereito e sí o podemos exercer libremente, que penso que en algúns espacios do mundo non sería. En estes mesmos términos podíamos falar de Rusia, posiblemente, e do goberno de Putin e de algúns outros que hoxe en día estamos observando, lamentablemente, no mundo cada vez con máis frecuencia. Nada que decir do que está pasando en Europa cos resultados mesmamente que hubo onte en Austria, non? En todo caso, como lles digo, pensamos que trascende a nosa competencia, se fala directamente do goberno de España e faense determinadas apreciacións ao presidente do goberno que non compartimos, porque pensamos que igual que, aínda que o Parlamento Europeo sí, a totalidade dos gobernos de Europa a día de hoxe non se posicionaron, e vamos a valorar e ver como van o transcurso dos acontecementos. Por esa cuestión, sinceramente, non podemos apoiar esta moción. Señor Leiva, ten a palabra. Bueno, gracias por concederme a palabra. Bueno, polo menos estamos de acordo no básico,
que é que Venezuela está gobernada por un dictador, que se están infringindo dereitos fundamentais ali, e que hai que tomar medidas. A respecto a que non nos afecta, eu creo que sí, que nos afecta, porque o Grove está no mundo, está en Europa, e todo o que aconteza, ainda que sea fora das nosas fronteiras, con este cariz, creo que nos afectan a ciudadanos como pobladores do mundo. Entón, sí que consideramos que sí ten trascendencia abordar este tipo de cuestións, ainda que sea nun pleno municipal. E teña en conta, señor alcalde, que, bueno, en Galicia hai unha comunidade importante venezolana. No Grove tamén hai cidadáns venezolanos que se ven afectados polo que está acontecendo na súa patria. Respecto as palabras do voceiro do Bloque Nacionalista Galego, eu digolle que, bueno, eu personalmente, cando entrei en política, entrei pensando que pode haber unha forma de facer política distinta. Non estou de acordo con certas formas histriónicas, con palabras malsonantes. Non me quero dar por aludido en canto a bobo e mentireiro, pero eu rogaríalle que teña un pouco de recato, non só por min, sino por todos os que estamos aquí no pleno, na utilización de certos epítetos. E, por outra banda, por lo que di vostede que mentimos, bueno, tamén debe mentir Lula, presidente de Brasil, Petro, tamén presidente de Colombia, que creo que son dignos de admiración por vostedes, e son dúas persoas que teñen moita influencia en Latinoamérica e que están rogando e pedindo tamén porque as eleccións en Venezuela sexan transparentes, estánlle exigindo precisamente a Maduro. E claro, no caso de Colombia, sendo fronterizo con Venezuela, sabe vostede perfectamente que, por desgracia, son os que están en Colombia, concretamente está absorbendo a diáspora que ven de Venezuela, e xa son máis de 3 millóns de venezolanos que teñen que cruzar a frontera huindo precisamente dese réximen que vostede e o seu partido pois admiran públicamente. Co cal teña en conta tamén que incluso, medida onde chegamos, que a Corte Penal Internacional está investigando ao goberno de Maduro por crímenes de lesa humanidade. Esos datos sabe todo o mundo. Co cal non entendo, sinceramente, que vostedes estén apoiando este réximen e que non fagan esforzos porque as eleccións sean transparentes, que se entreguen as actas e que se bendiga o resultado electoral. Nada máis. Moitas gracias. Procedemos, polo tanto, señor Noia, moi brevemente, por favor. Perdón. Cando falaba de bobos, ten razón que é unha palabra malsonante, retíroa. Bueno, hai que ser interesados ou non ver unha ansia do gran capital na entrada en Venezuela. Sobre o resto dos temas, a min a Corte Penal Internacional, cando condenen o réximen sionista de Netanyahu por facer o que está facendo, eso sí que é grave. Aí sí que hai vidas de personas e de críos. Vamos, por favor, non me compare unha cousa co outra. Gracias. Ben, procedemos, polo tanto, a votar moción do Partido Popular en defensa, sobre a situación política de Venezuela. Votos a favor, abstencións, en contra, queda rexeitada cos votos a favor do Partido Popular e en contra do Partido Socialista, Esquerda Unida e BNG. Pasamos agora á seguinte moción de urxencia do Partido Popular, moción en defensa dun sistema de financiamento xusto e solidario entre todas as comunidades e cidades autónomas. Votamos en primeiro lugar a urxencia, votos a favor,
queda incorporada por unanimidade. Ten a palabra señor Leiva. Pido disculpas anticipadamente polo longo do texto. Me gustaría resumilo, pero as formalidades son estas. Nada, España e o seu modelo territorial atópase nunha encrucillada crítica. O goberno instaurou unha forma de facer política que desprazou o interés xeral e o ben común, centrando a súa atención únicamente nas ambicións políticas personais do actual presidente. Como consecuencia diso, os españois padecemos decisións políticas arbitrarias que dan ao noso Estado de Dereito e ao noso Estado de Benestar. A colección de cesións xa asumidas polo presidente do goberno para asegurar a súa continuidade na Moncloa provocou unha deterioración sen precedentes da saúde do noso Estado de Dereito. Hoxe, a todas elas, súmase as pactadas entre PSOE e Esquerra Republicana para asegurarse unha investidura en Cataluña e unha prórroga da investidura nacional pactada fai menos dun ano. Entre elas, a peaxe separatista que suporía a quebra do dereito que temos todos os españoles a acceder nas mesmas condicións e servicios públicos como a sanidade, a educación ou a dependencia, así como unha ruptura do sistema de financiamento autonómico sen diálogo, consenso, nin ningún estudo técnico que avale. A colonización e degradación das institucións súmase o control dos recursos de todos a conveniencia das súas necesidades personais. Con iso, consúmase a quebra dun dos valores democráticos máis esenciais que protexe a nosa Constitución, a igualdade, desde o punto de vista territorial, por canto se desequilibra o sistema na prestación de servicios públicos e tamén desde o punto de vista social, pois os maiores prexudicados serán os cidadáns que máis necesiten eses servizos. O Estado é responsable da xestión adecuada dos recursos públicos, así como da súa redistribución para garantir a igualdade de oportunidades de todos os españois á marxe da súa situación económica. Se o goberno renuncia a todos os impostos nunha comunidade autónoma, renuncia tamén a unha fonte de ingresos para reducir desigualdades e permite que unha parte dos cidadáns deixe de contribuir en igualdade de condicións a soster servicios públicos do Estado, incluídos os que axudan a redistribuir a renda persoal. Esta ruptura dos principios de equidade e solidaridade conta coa permisividade do Partido Socialista e como representantes públicos non debemos renunciar a defender a igualdade de todos os españois. Un goberno non pode dispoñer dos dereitos dos españois ao seu antollo sin converter o noso país nun mosaico de intereses contrapostos onde a nosa diversidade e a nosa organización territorial se usen para enfrontar a cidadáns libres e iguais en dereitos. Os problemas institucionais, sociais e económicos que esta decisión xera van máis aló da situación actual e do lexítimo debate sobre os modelos de financiamento. É un grave erro político e moral dinamitar o noso modelo de convivencia e reformular por completo o sistema de financiamento autonómico, tema que o goberno ignorou durante anos xunto coa revisión do financiamento local, únicamente por asegurar unha investidura. Non debemos aceptar a adopción da linguaxe independentista que equipara a Cataluña cos partidos separatistas. Esta visión non só distorsiona a realidade, senón que tampouco esta proposta beneficiaría aos propios cidadáns cataláns. O obxectivo final do independentismo é facerse co control financiero, unha chamada chave de caixa para seguir impulsando o desafío do procés mediante novos mecanismos, o que non faría máis que profundar na decadencia política e social que afecta á rexión. Así o declararon os únicos verdadeiros agraciados do acordo, os políticos separatistas, para os que a independencia fiscal é o paso previo a culminar a declaración de independencia total que iniciaron no ano 2017. Eles, constatando que é imposible lograr a independencia sacando a Cataluña do Estado, agora pretenden obtela sacando ao Estado de Cataluña, unha tarefa na que atoparon como aliado o actual presidente do goberno. O inaudito é que o PSOE decídese non só colaborar con ese propósito, senón erixirse no seu máximo artífice e defender, desprotexendo a nación de forma tan irresponsable cando as forzas independentistas recoñecen abertamente que o fin último dos recursos económicos adicionais que pretenden asenciarse á conta dos demais non é fortalecer o benestar de ninguén, senón unha estructura administrativa que lles permita repetir o golpe de 2017 con maiores garantías. Non se trata dun mellor financiamento dos servicios públicos ni tan siquiera dunha comunidade autónoma.
Trátase de financiar con recursos de todos un propósito ideolóxico excluinte. Pero, por encima de todo, esta concesión dinamita o sistema de dereitos e deberes que nos demos na Constitución de 1978 e sobre o que cimentamos un Estado social e democrático de dereito, así como unha sociedade baseada na igualdade e solidaridade en términos económicos, sociais e de convivencia. A única forma de garantir o privilexio fiscal ao independentismo é prexudicando ao conxunto de españois, singularmente aqueles que máis necesitan das políticas públicas como elemento de cohesión e igualdade social. Isto constitúe unha flagrante ruptura da solidaridade. Por todo exposto, o Grupo Municipal Popular do Concello de Grove presenta a seguinte moción para instar ao Goberno de España a, primeiro, defender a igualdade e solidaridade como principios irrenunciables do ordenamento constitucional e do Estado autonómico na toma de decisións. Segundo, paralizar calquera avance cara á independencia fiscal solicitada polo separatismo e exixir garantías de que ningunha comunidade do actual sistema de réxime común sae do mesmo nin se fragmenta a axencia tributaria. 3. Convocar de maneira urxente a Conferencia de Presidentes Autonómicos co obxectivo de recuperar as mínimas bases do consenso e abordar conxuntamente e desde a multilateralidade a renovación do actual sistema de financiamento autonómico. Este modelo debe ser acordado no Consello de Política Fiscal e Financiera a que a AIRF, Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal, participe da análise da proposta de goberno. 4. Garantir que a multilateralidade e a transparencia sexan os principios sobre os que se fundamentará o proceso de estudo, traballo e aprobación do novo sistema de financiamento autonómico, abandonando a bilateralidade coas comunidades autónomas. 5. Convocar de maneira urxente ao Consello de Política Fiscal e Financiera e a Comisión Nacional de Administración Local para promover unha reforma do sistema de financiamento local conxuntamente co financiamento autonómico. En ambos os casos, deberá atender a todas as variables existentes en cada territorio que garantan a suficiencia financiera autonómica e a prestación de servizos en igualdade de condicións. 6. Basear a reforma do sistema de financiamento na análise de datos, traballando na cuantificación do futuro gasto en sanidade e políticas sociais derivados do envellecemento que, segundo os estudios oficiais, vai producir no noso país nos próximos anos, e no incremento exponencial do custo dos servicios públicos. 7. Respetar a autonomía fiscal das comunidades autónomas e a todas as competencias autonómicas e locais recollidas na Constitución e nos diferentes estatutos de autonomía. 8. Ampliar o montante económico total do sistema de financiamento autonómico e, en paralelo, a reforma do mesmo, crear un fondo transitorio para paliar a infrafinanciación que padecen todas as comunidades autónomas e cidades autónomas. 9. Garantir a gobernanza dos fondos Next Generation e futuras inyeccións económicas da Unión Europea. 10. Facilitar ás comunidades autónomas dispoñer de 18.000 millóns de euros de fondos europeos Next Generation que o Goberno non executou co fin de evitar a devolución dos mesmos á Unión Europea. E, finalmente, 11. Dar traslado destes acordos á presidencia do Goberno, á vicepresidencia primeira e ministro de Facenda, ao Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática, aos portavoces parlamentarios no Congreso dos Deputados e ao Senado e á Xunta de Goberno da Federación de Municipios e Provincias. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Intervencións. Señor Otero. Hola. Ben, a verdad que dende Esquerda Unida pois celebramos o acordo que se acadou en Cataluña entre os comuns Esquerda e PSC, pois, porque foi permitiu unha investidura dun goberno progresista e frenou a posibilidade de gobernar a dereita, non? Incluso se presenta un avance importante na política catalana, non? Especialmente no marco do diálogo social e a normalización entre as relacións entre Cataluña e o Estado. E destacamos incluso propostas e acordos como as políticas en sanidade, en transporte e vivenda, que van a mellorar a calidade de vida das catalanas e os cataláns. Pero certo é que sí, que discrepamos do acordo que se alcanzou entre PSC e RC en materia de financiamento autonómico. Criticamos o criterio de ordinalidade que estipula que as comunidades autónomas que máis recaden per cápita deben ser as que máis recursos reciban. Isto amenaza a solidaridade entre territorios e impide os mecanismos de redistribución necesarios para corrixir as desigualdades entre comunidades ricas e pobres. Na Esquerda Unida defendemos unha reforma do sistema de financiamento territorial basada nos principios de solidaridade e redistribución, de maneira que se poidan compensar as diferencias entre territorios e asegurar unha distribución máis equitativa da riqueza.
Esta reforma debe aplicarse a todas as comunidades autónomas ao mesmo tempo, garantindo que se atenda a necesidade específica de cada territorio. Abogamos por un modelo federal e plurinacional que garanta a cohesión social e territorial en todo o Estado, defendendo os dereitos das clases traballadoras independentemente de onde vivan. Ademais, consideramos importante poñer en marcha unha reforma fiscal profunda que acabe co dumping fiscal e asegure unha tributación máis xusta e progresiva. Rexeitamos calquera sistema de financiamento que dea privilexios a uns territorios fronte a outros e apostamos por unha redistribución que garanta os servicios públicos dignos en todo o Estado. E en base a isto, facemos unha proposta de emenda aos acordos que presenta o PP, son 3 puntos, un poquinho extensos, pasamos agora unha copia a todos os grupos e incluso ao secretario, que se teñen a ben, pois aprobaríamos a proposta en caso contrario, entendendo que ao final é unha proposta máis populista que de solución, pois votaríamos en contra. Esta sería, punto 1, instar ao Goberno do Estado a constitución dunha mesa de traballo con representación de todos os presidentes das comunidades autónomas, o Consello de Política Fiscal e Financiera, a Autoridade Independiente de Responsable Fiscal e a Comisión Nacional de Administración Local e calquera outra xente que se considere necesario co obxectivo de abrir un proceso de diálogo social participado, multilateral e transparente que permita abordar a necesidade da reforma integral do actual sistema de financiamento autonómico local, baixo os principios constitucionais. O enfoque da reforma do sistema de financiamento deberá axustarse ás necesidades reais dos territorios, para o cal será necesario revisar tanto as variables actuais que o integran como as ponderacións asignadas ás comunidades autónomas, de acordo cunha xustificación técnica a tal fin, sendo necesario instar o consenso metodolóxico. Isto debe permitir avanzar cara a un modelo de financiamento autonómico de solidaridade e cohesión entre os territorios, que iguale a cobertura financiera de todos os servicios públicos con independencia da capacidade fiscal dos territorios. 2. Instar ao Goberno do Estado a que, mentre se aborda e se chegan a consensos participados e multilaterais, toda a reforma do financiamento autonómico local se estudien e apliquen mecanismos temporais e transitorios que permitan reducir a infrafinanciación das comunidades autónomas, así como favorecer a cogobernanza e unha maior capacidade de autoxestión por parte das comunidades e dos entes locais dos fondos europeos e de calquera outros que poidan chegar. E 3. Instar a todas as administracións competentes a deixar de lado a confrontación entre territorios para poder abordar desde un entendemento de diálogo e serenidade o debate necesario para acadar unha reforma do sistema financiero autonómico e local que permita que todos os territorios teñan a capacidade suficiente para o desenvolvemento dos servicios públicos necesarios cun espírito de estabilidade e permanencia no tempo. Ben, como dixo, se teñen a ben acollelo, pois nós votaríamos a favor. En caso contrario, votaríamos en contra da proposta. Nada máis. Señor Noia, ten a palabra ahora. Sí, gracias. Vamos a ver. Pregunta de periodista. ¿Y sobre el concierto económico para Cataluña? Respuesta. No es fácil explicar que a Cataluña no se le dé un concierto económico cuando lo tienen los vascos y los navarros. Yo estoy de acuerdo. Estas cosas se pueden cambiar, plantear y discutir. El problema es cómo nos ponemos de acuerdo en los contenidos del concierto, cómo se mide y qué se pondera. Fin de la cita. Señor Leiva, sabe que andou esta contestación e non foi Ana Pontón, era unha pista. Dixo eu. O señor Feijóo no ano 2016, sendo presi da Xunta e varón destacado do PP. O mesmo Feijóo que venderon os medios de comunicación como gran xestor, pero que aquí neste recunxo xa comenzamos a coñecer cando se recortou en todo público para beneficio de todo privativo, e co colofón de gran xestor de regalar as caixas de aforros a uns señores venezolanos, que curioso, que dis que escaparon da ditadura chavista. Xa. Miren vostedes, xa non enganan a ninguén, é que non se sostén. Desde o ano 2014 nunca se reclamou nin impulsou ningunha reforma do sistema de financiamento do 2009, e agora, por conveniencia particular, erguen a bandeira dun sistema xusto de financiamento autonómico. A incoherencia, pola falta de legitimidade, tiveron ocasións gobernando de facelo, mas non o fixeron. Pero imos ao que nos interesa, o noso país, a nosa nación. Defender a igualdade e solidaridade de todos é defender un concerto económico para Galicia para autorresponsabilizarnos polos nosos ingresos e garantir a súa suficiencia.
E todo en prol da defensa dunha autonomía política real. Galicia é unha nacionalidade histórica recoñecida pola Constitución Española de 1978 e, como tal, ten dereito á súa autonomía política. Pois non. Non hai unha auténtica autonomía política sin unha auténtica facenda propia que recade todos os impostos que xeran as rendas do traballo e do capital con actividade neste país. E con iso contribuir cunha cota ao Estado para compensar os servicios que empresta de forma exclusiva, ademais de contribuir a un verdadeiro fondo de compensación, de reequilibrio e de redistribución territorial. E saben para qué? Para mellorar a vida da xente, para mellorar os nosos ingresos, os nosos servicios e a nosa sanidade e o noso porvir. Para evitar o espolio fiscal de alrededor de 5.000 millóns de euros, que é a diferencia entre a totalidade de impostos estatais de que galegas e galegos pagamos cada ano e o que nos devolve o Estado a través do sistema de financiamento autonómico vixente. Un escarnio que se suma a cantidade de empresas cotizantes no burato madrileño mentras esquilman os nosos recursos e riqueza propios. Galicia, como nación, non pode ficar atrás e debe ter un estatus homologable a Euskadi e Cataluña. É absolutamente falso que un concerto económico para Galiza sexa lesivo para os nosos intereses. E ben ao contrario, un concerto permitiría ampliar a capacidade financiera da Xunta de Galicia e, sobre todo, de ter o espolio fiscal do que o Estado se beneficia cada ano, recadando en Galicia máis do que devolve a través do financiamento autonómico e de investimentos directos. Nos deixamos o país a terra, directamente nesto. Ademais, un concerto económico para Galiza é compatible con un contributo para a redistribución e o equilibrio entre territorios mediante o cupo ou a aportación de Galicia ao Estado. O concerto económico é solidario porque desde un acordo bilateral co Estado contribúe para a solidaridade multilateral entre todas as comunidades autónomas. Lexitamos a moción do PP por incompetente e inválida para os intereses do noso país, que é o que nos preocupa. Gracias. Moitas gracias, señor Leiva. Nada, gracias por concederme a palabra. Sí, ao grupo de Izquierda Unida, sí, vamos a asumir a súa emenda porque, ao fin e ao cabo, bebe dos mesmos principios que estamos dicindo nós de solidaridade e igualdade entre territorios, co cal vamos a admitila. Só unha pequena mácula na súa disertación de inicio, decir que se chegou a un acordo para que non goberne a dereita, bueno, a costa de a violación destes principios que ao mesmo tempo vostedes están recoñecendo, pues bueno, me parece un pouco incoherente, pero bueno, de todas formas, gracias por contribuir a fomentar este tipo de principios en todo o territorio nacional. Gracias. Moi ben, procedemos, por tanto, a votación. Votos a favor da moción presentada polo Partido Popular coa financiación, incorporando, entendemos, a emenda de Esquerda Unida, como así se acaba de anunciar. Votos a favor. Abstencións. En contra. Queda rexeitada cos votos en contra do Partido Socialista e o BNG e os votos a favor do Partido Popular e Esquerda Unida. E non habendo máis mocións, pasamos agora ao seguinte punto, que é rogos e preguntas. Por lo tanto, pídolle aos compañeros e compañeiras que queran trasladar rogos e preguntas que os soliciten e lles irei dando paso. Señor Otero. Ahora sí, bueno, creo que estamos en tempo para tal, tomen nota, porque hoxe sí que traigo, a verdad que veño un pouquinho desordenados, pero traigo unha boa cantidade. Quería comezar polo tema dos colexios. Nestes días estivemos falando con algúns dos responsables das AMPAs e con alguna dirección de algún centro, que danos ainda algún máis por mirar, pero atopamos varias deficiencias, ou bastantes deficiencias, que xa foron informadas ao Concello, ou avisadas ao remate do curso pasado, e que de hoxe siguen igual. Comezo polo Colexio de Bizocas, onde luces de emerxencia non funcionan a maioría delas,
Pideuse o arranxo do sumidoiro que chega o cheiro as dúas plantas, o arranxo do firme das pistas deportivas, o arranxo das ventás da planta baixa e o arranxo do piso da aula de infantil que, polo visto, está levantado. No Colexio Rosalía tamén insisten en que xa en varias ocasións avisaron do arranxo do chan do comedor que está fundido, ou estaba xa fundindo, pero agora si está fundido de todo. É importante porque aparte aí esas horas están os rapaces comendo e nada, con máis perigo. O arranxo dun canelón na entrada polo lado de Conchases, dunha das portas, que polo visto cae auga, e lógicamente mollos os rapaces non vais entrar ao colexio. E o pintado de aulas e radiadores. Logo temos a escola infantil, onde piden unha nevera nova, que xa ten avisado que é necesaria, para a cociña, elementos de xogo para o xardín, o sea, un columpio, alguna cousa maiores, porque é escaso que teñen agora mesmo, por visto algún store que tamén estaba estropeado, e o pintado das aulas tamén. Despois hai unha queixa xeneralizada que é o da limpeza dos edificios escolares, porque que non lle chegan as horas, lógicamente, que teñen para facer o traballo, entonces hai sociedade. A falta de poder falar co resto das amplas que me quedan, pois no próximo pleno igual teremos máis. A Casa da Cultura, cando se vai a proceder a súa reforma, porque volven as chover, volven as humidades, xa volven a ver os desumificadores nas aulas nas habitáculos, vense prejudicados os libros máis importantes. E tamén a brandilla da parte de arriba, porque vai ser un perigo, calquer día vai suceder de arriba, mas o lateral, porque está ainda a do lateral tamén está sin arranxar. Logo queríamos pedir que a ver se unha vez por todas, e máis preguntar como está a situación, se nos envía o expediente do camiño da Xesteiriña, da praia de Conroibo, o expediente que se falaba do cambio de camiño, do que propoñía esa empresa que usurpou o camiño. Entón, por un lado o expediente e outro saber en que situación está eso, porque cada vez que preguntamos está aí con non sei que, pero nunca non hai solución e os veciños ven como o camiño sigue usurpado ao paso para acceder á praia, como siguen tendo problemas para poder facer ese tránsito á praia por un camiño público de sempre. Este expediente solicitouse o 29 de xuño do 2023. Despois, Escola de Música. No pleno de 1 de xuño non estaba a concelleira responsable e a señora Galiñares indicou que se iba a sacar unha licitación por 4 anos, que se estaba tramitando e que, lógicamente, ao ser por 4 anos, que implicaba maior tardanza na exposición pública das bases ou dos pliegos. A día de hoxe non hai pliegos publicados, a día de hoxe non se sabe quen vai a levar a escola e, canto máis tardemos, máis tarde van a comezar as clases. Entón, queremos saber cando se vai a proceder a licitación e cando van a comezar as clases, ou se ten previsto comezar as clases en vista desta situación. Ou se vai buscar algún chanchullo, como se fai, perdón, por chanchullo, pero é como se fai con Clece ou co da axuda a domicilio, que xa terminaron as súas licitacións hai anos e siguen prestando servicio ao Concello do Grove. Outra das preguntas típicas cada certo tempo é como están avanzando o tema das obras de Mecos, da cuestión das obras de adaptación do Club Remo Mecos, que siguen prexudicando e volven outra vez agora as choivas e volve a haber problemas para poder adestrar con boa calidade. Logo, cando se vai proceder ao pintado de Terra de Porto, do que é a rotonda, ou se vai haber rotonda ou non, porque calquera día vai haber algún accidente, porque non sabe cando ten que cruzar por un lado ou por outro. Entón, cando se vai a proceder ao pintado desa rúa. O mesmo que o pintado de todos os pasos de peatóns que quedáramos en maio que se iba a facer e a día de hoxe seguen sen pintar. E agora comezan as choivas, co cual si que agora temos disculpa para non facelo. Logo, que se busque unha solución ou non sei, ou se poña un policía local detrás do combatiente, porque é numerosos os vehículos que circulan en dirección contraria por esta rúa. Por un lado parecía que era a sinal que moitas veces os venres incluso está tapada por algún furgoneta, entonces os coches que veñen cruzan para este lado, pero que me din que incluso algunha ambulancia
e incluso sin luces, o sea, non é un sistema de emerxencia, sino algunha ambulancia e incluso vehículos que, eso, a toda prisa, ás 8 da mañá ou ás 12 da noite para coller para a gueira. Entón, buscar alguna solución ou eso, poñer policía local a multar para ver se aprenden. Despois, queríamos saber como está a situación das subvencións deportivas, porque nunha das negociacións ou intentos de negociación dos orzamentos se nos achacaba que a subida que nós propoñíamos para as subvencións prexudicaba a saída destas, pero que se subera acordado algunha cuestión sería en agosto, a día de hoxe estaríamos aí, xa estarían operativos os orzamentos, co cual podría sacar as bases porque ainda non están ni se lle esperan. Entón queremos saber cando se van a sacar as bases das subvencións deportivas, porque estamos ali a piques de cumprir o mismo que sucedeu os últimos anos, cando se quedara que en maio, xuño, iban a sair. Hai un mes, si non foi un mes, hai dous, pedimos os pivotes na curva despois da Taberna da Cruz, para evitar para evitar que os vehículos se chegaran á vivenda que hai ali, siguen sin instalar, dixeron que sí, que era unha demanda que xa tiñan contemplada, pero siguen sin instalar. E a poñer 4 pivotes. Logo, non sei se se poden pedir responsabilidades de garantía ou non a día de hoxe, porque hai veces que as garantías según o uso que se este dando a cada sitio, pero o skatepark está acreditado por canto sitio hai, é un perigo, cada vez máis acreditado, co cual vai acabar chegando un momento en que non se vai a poder utilizar. E o mesmo sucede co primeiro tramo de Alexandre Bóveda, que a rúa está toda agrietada, a zona de tránsito de vehículos e incluso de peatóns está agrietada por todos lados, co cual, se están en opción de garantía, pois que se reparen, se non, pois que repare o Concello, lógicamente, ao final. Despois, insistimos novamente no paso de peóns do Alto de Meloxo ao cruce con Campos para o tránsito dos meniños de Campos, xa pedimos por terceira vez, a ver se desta vez a terceira vai a vencida, e se pode facer, xa sabemos que é da Diputación, pero na última vez que o pedimos dixeron que iban a pintalo vostedes. Pero, bueno, se non se pintan o resto, dificilmente se pinta un novo. Co cual, a obra de Rampla de Meloxo é curioso porque vostede mesmo aquí o día que o dixo non vai a cumplilo, e ao final do cumpleu, dixo que en setembro, finalizar setembro, tiñan que ter as cesións tidas ou haber conseguido as cesións para a Diputación para poder realizar a Rampla de Meloxo. Foi a raíz da moción que presentaron o BNG, pero que hoxe é 30 de setembro, hoxe non creo que teña as cesións, porque se vai a ter ainda unha reunión mañá ou pasado cos veciños, tampouco as vai a ter mañá ou pasado, lógicamente, co cual seguimos prolongando. E, curiosamente, esta semana recibimos resposta, despois de meses e meses da Diputación, donde se nos afirma que a realidade do retraso, eso que nos di a Diputación, documentado, que viña precedido pola falta da cesión dos terreos dos veciños, con papel escrito. Ese é tal, despois sí que nos di que tuvo unha reunión co alcalde e que había disponibilidade ou a tal de chegar a ceder eses terreos. Pero a realidade é a que é. Documentada, vamos a dicir. Non falamos por falar, senón documentamos as cousas. Obra de Entre Hortas, cando foi do acordo para o remanente, fixamos a proposta e así se aceptara da compra do terreo da parte de arriba, 220 algo mil euros, non sabemos como está esa compra, pero vendo o proxecto, porque a idea que nos propoñíamos para a compra dese terreo é que se pudera acceder dende Conricado, tuveran entrada e saída polo lado da farmacia, que tamén podía ser entrada por ese lado, pero sin saída por arriba. Pois vemos que o proxecto non contempla que se faga ese acceso, porque contempla como en gris a parte de entrada e saída de vehículos, pero a parte de arriba contempla na mesma liña que se fora peatonal. Con cual queremos saber que pasou aí e por que non se cumple con ese acordo. Logo, volvo a insistir, igual que fixen aí un mes, creo que hai un mes ou dous, sobre a problemática que ten algúns veciños, ou polo menos este veciño insísteme en que chama continuamente ao Concello extensión 5, sei a alcaldía, e non lle collen. Leva unha lista de chamadas continuas
incluso lle teñen dado outro número de teléfono directo e siguen sen collerlle na alcaldía. Entón, queremos saber que pasa. Se non se atende, pois que se informe que non hai atención telefónica a través da alcaldía, senón, pois, non é normal que un veciño leve 2 meses chamando todos os días e que non hai maneira de que lle collan pois, no departamento da alcaldía. Entón, queremos saber por que motivo. Despois, infórmanos dun problema no cruceiro que hai detrás da farmacia de Balea. Na parte de atrás, nos camións de atrás, hai un cruceiro que, polo visto, un vehículo pois, bateu contra el, desplazouno e está nunha situación de bastante perigo, que pode ocasionar perigo para os que circulen por aí, non é que sea moita xente, pero que pode acabar rompendo ese cruceiro. Está desplazado. Despois mostrei unhas fotografías para que vexa onde é e máis como é. Insistimos no tema das rosetas nas peatonais, están levantadas todas, están ocasionando problemas, e o máis curioso que despois non se aceptan as demandas dos veciños porque deberíamos estar atentos á estrada. Entón, como se pode ollar en moitas actas de xunta de goberno. Pero as rosetas hai que reparalas porque en moitos casos non se ven e acabanse caindo por culpa do estado das rúas. A obra de Bizocas, queremos saber en que situación se atopa. Logo, curioso, este ano non se presentou a Festa do Marisco nos exteriores, fora do Estado español. Falábase de que era un requisito imprescindible, eso foi o que dicía o alcalde sempre, non sei se é certo ou non, pero que era un requisito imprescindible presentala fora de España para que se nos dera a titulación de Festa de interés internacional. Co cual, que sucede se este ano non se fai esa presentación? Tal como se anunciou, e tal como o mércoles, os xoves comeza a festa, e xa non sería tempo físico para poder facelo. Logo, como está a situación do Tiritrán, creo que xa non sei se xa se adjudicou o segundo despois de que se retirase o primeiro que gañara a licitación. Entón non sei se o segundo aceptou a licitación ou non, porque como tamén nos chegan con un mes de retraso as actas de xunta de goberno, pois non podemos comprobalo. Entón, en que situación está o Turitrán do noso concello, a licitación. Quédame un poquinho. Remanente grado de ejecución. Estamos a 3 meses, 4 de que termine o ano. Lógicamente, hai que ainda queda por ejecutar. Entón, queremos saber grado de ejecución a día de hoxe. O Pexón, levamos falando do Pexón continuamente, que xa estaba listo, había un problema con patrimonio, estaba solucionado, pero a día de hoxe seguimos sin que veña a este pleno, como anunciou que tiña que vir, para que o poidamos aprobar. Xa sabe que, salvo que vexamos algún cambio sustancial e bastante tal, pois xa aprobamos antes das eleccións e seguiremos aprobando, co cual non sei a que garda. Por último, creo que non me queda ningún atrás, por último, cando se nos vai entregar a seguinte documentación. Plano do edificio das Monxas, 23/3/2023. Expediente de denuncias de ocio nocturno, 23/3/23, 29/7/23, 11/6/24. Expediente dunha sala concreta de ocio nocturno, 11/8/24. Os expedientes de todo ou un listado de en que procesos judiciais está involucrado o Concello dende o 8/7/24, o expediente dos edificios en ruínas 18/8/24, expediente das obras executadas e actuacións que se están realizando no lugar da Congostra 23/8/24, e documentación relativa ao mercado municipal dende o 4/9/24. Entón, cando se nos entrega ese tipo de documentacións. E rematei, xa non hai máis. Moitas gracias. Señor Noia. Gracias por dar a subida a Meloxo. Este mes non o poden confirmar, pero estaba seguro de que algo deso era. En todo caso, dase máis razón por aí. Non era voluntarismo, era o que había. A ver,
Primeira, podería vostede dicirnos en que tramo ou etapa se encontra o proceso de reparación da legalidade do camiño público da Xesteiriña que dá acceso á praia de Conroibo? Instouse as institucións afectadas a devolver a legalidade dito camiño público? Existe algún acordo que o vecindario non só da zona, senón tamén de todo o Grove deberá coñecer? 2. Desde a praia de Conroibo, coa marea chea, non se pode acceder pola costa ao camiño que vai a dar, é a Virxe das Mareas. Xa o vecindario solicitara un paso ou ponte para facilitar o acceso e dese xeito poder seguir a andaina alrededor desta zona de costa. Trátase en facer unha ponte, unha mini ponte que poidera ser de por piaño chegada ás rocas existentes. Non é moita obra, nin un costo excesivo, tan só é vontade de facelo. Rogamos que actúe. 3. O BNG presenta mañá no Parlamento unha pregunta sobre os verquidos que acontecen cada certo tempo na zona costeira da Ría de Arousa e de Ogrove, en particular. Aquí neste plenario, o BNG xa fixera unha pregunta alrededor deste tema e vostedes contestáronos, en particular a señora Ángeles, a teniente alcalde, que xa o denunciaran o Seprono e as administracións afectadas. Poden dicirnos en que rematou este tema? Houbo algunha resposta e informe alrededor do acontecido tanto cos biosoportes como coa morca da praia de Conroibo? Houbo algunha actuación ao respecto ou simplemente denunciaron e logo despreocupáronse? 4. Mais alrededor da limpeza das praias. Por parte das persoas que invirten o seu tempo libre na limpeza dos plásticos e lixo das praias existe a solicitude de incorporar uns contenedores nas praias da Lanzada, Raeiros e Conroibo. Instamos de vostedes a que os instalen nesas zonas e que regularmente se manteñan limpos e en uso. É plástico que recollen, é lixo perxudicial para o ambiente. Fano persoas concienciadas con este tema. Facilitemos o traballo. Mentras as propias administracións non cumplan co que debería estar estipulado. 5. Cambiamos de barrio. O local veciñal de Porto Melexo mete a auga cando chove de forma reiterada. O chan de madeira estáse resentindo e botándose a perder de forma que está levantando en diversas zonas. De momento, aínda se pode arranxar sustituindo determinadas tábuas, mas como se deixe ir, rematará tendo que ser sustituído todo o chan, levando a máis gasto e máis enfado das usuarias e usuarios, que por outro lado xa teñen que padecer a condensación, humidade e friaxe cando chega o inverno. Con todo, e sendo isto importante, o pior é a desfeita se deixamos que a auga entre sin control. Solicitamos, pois, o arranxo de xeito inmediato deste local e, de paso, botarlle un vistazo aos demais locais de Ogrove para evitar desfeitas. 6. O 26 de setembro aparece unha nova en La Voz de Galicia na que se recolle que a multinacional tecnolóxica Google, ou Google, asegura que os propios gobernos locais poden enviar os seus datos para corrixir os topónimos, como xa fixeron en Rianxo, Vilagarcía, etc. Desde o BNG creemos que non estaría de máis enviarlles un correo solicitándoles a corrección do topónimo, xa que maioritariamente sae el Grove, na vez que o Grove. E de paso, asuntarlle de novo de Google Maps e o Camiño dos Pardiños, xa sabe, o que fallamos para que non suban os coches grandes e queden ali atrancados. 7. A chamada fonte de Estonllo segue como esta polas ervas e o camiño que sube faise cada vez máis intransitable. Unha capa de rodadura é necesaria e imprescindible. Este camiño vai dar o punto limpo á estrada de San Vicente, co que os veciños de Estonllo e arredores usan esa estrada para sair de Ogrove. Co cal, desde o BNG, insistimos no seu arranxo, incluída no tan afamado plan de asfaltado que vostede tan oportunamente vendeu cando lle ten en conta. O tema da fonte xa foi sinalado por este concelleiro en xullo, se non me falla a memoria. Logo de vostedes facer contratas externas, eso sigue igual ou non, eso sigue igual ou non. Por favor, dedíquenlle un poquinho de esforzo á mellora destes lugares que foron recuperados no seu momento e agora volven a quedar esquecidos. 8. O letreiro de Confín. O famoso letreiro de Confín que tiña o punto da E escarallado. Temos aí o logotipo, vense varios puntos dentro das letras que forman parte do logotipo. O famoso letreiro de Confín que tiña o punto da E escarallado, que era un letreiro que iba a ser iluminado, pero sigue sin iluminación. De verdade que o arranxo que lle buscaron foi, por ter o punto roto da E, eliminar o resto dos puntos característicos do logotipo de Grove? De verdade que o arranxo que lle buscaron foi retirar o que a vostedes lles estorba?
Eso non é arranxar, eso é sacar, quitar, sustraer. Non van a repoñelo para que cumpla a función para o que está encomendado? Aplican vostedes a mesma política de ocultación e de negación da realidade que aplican en lugares como Monte Central, Mirador da Siradella, Mirador da Conda Edra, en definitiva, todos os lugares onde existen paneis informativos? Este grupo municipal solicita que falan público o importe que leva gastado este Concello tanto na súa compra como na súa instalación e, por suposto, rogamos lle devolvan o letreiro ao seu estado original co forma de logotipo tal e como debe ser. Non era mala idea. A idea faise mala se se deixa cair. É vergonhenta esta situación. Non pense que a xente non se dá conta desta forma de actuar, Dase conta. 9. Finalmente, este é un rogo máis seguro. Bueno, antes da 9 vou a poñer esta de aquí. A antena de Salcido Gomeán. Sabemos que están intentando instalar unha antena nese lugar. Tamén sabemos que se paralizou, afortunadamente. Os veciños non están de acordo en que se sitúe aí. Tan só esperamos que o goberno do Concello manteña este mismo criterio no futuro. 10. Finalmente, este é un rogo máis seguro que o máis seguro que lle chamen oportunista, pero deixen de usar as obras que son concertadas por todos os grupos para o seu oportunismo partidario. As obras non as fai vostede, nin nós, nin ningún grupo político. Ao goberno corresponde xestionar se van para un ou outro lado ou se fan deste xeito ou de outro xeito. Xestionar. Pero que nos fai son os impostos das veciñas e veciños a través das distintas institucións públicas. Por certo, tamén pagadas por elas e por eles. Deixe de vender demagoxia e céntrese en dar servicios á xente do povo. Gracias. Boas noites. Boas noites. Ten vostede pensado poñer as sinalíticas correspondentes en Terra de Porto, onde antes había unha rotonda, que agora non se sabe quen ten preferencia? E o mesmo pasa no colexio de Rosalía de Castro. Están nas mesmas condicións, sin siñal. Segunda pregunta. Referente ás containas orgánicas, me refiro ás containas de color marrón, cada canto se recollen, se limpian, porque hai algunhas que o seu olor é insoportable, vomitivo incluso. Terceira. En maio preguntouse polas bases de deportes e o concelleiro de deportes dixo tiña compromiso cos clubs para xuño. A día de hoxe non están publicadas. Que pasa con eso? Cuarta. Na Marquesina de Balea preguntamos en xuño tamén, temos algunha solución ao respecto en frente á farmacia de Balea. Moveronse ao respecto, porque rotura de cristal, que non foi aplazada por cristal ou por outra Marquesina. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Otero. Vale. Ben, entonces, señora Otero. No, sí, as miñas na maioría tamén xa foron ditas, pero, bueno, recalcalas. O principal subvención de deportes é que un ano despois estamos cometendo os mesmos erros que o ano pasado dixemos que non íbamos a cometer. Os clubes ao final non van a cobrar dentro deste ano. Esperemos que cobren, abril será, non sei. Despois, con respecto ás obras de Terra de Porto, xa non hai rotonda, non hai pintadas, polo menos poñer unha señalización cando hai obras de carretera en obras ou algo, porque non hai señalización ninguna. E non sei que está pasando co alumbrado público, pero esta semana pasada foi moi notorio en moitos barrios que durante varias noites consecutivas había tramos enteiros de farolas sin luces. San Vicente concretamente moitos, pero despois por aquí polo centro, polo que teño entendido tamén, non sei a que se debe que, a ver, un día puntual en un sitio pode ser, pero tanto e todo un tramo de carretera continuo é raro.
E despois non sei se hubo algunha reparación ali onde habían arreglado na baixada de Meloxo do Mirador hacia a Cancela, que habían arreglado unha fochanca. Non sei se hubo outra avería de agua ou algo, porque volve a haber o chan como en bache. Non sei se alguén fixo unha obra por ali ou levantou máis, porque está máis levantado e non quedou. Entón non sei se foi unha obra por parte do Concello ou pois ali volve a haber. E pola miña parte nada máis, xa o resto están máis que ditos. Moi ben, moitas gracias, señor Leiva. Sí, bueno, gracias. Bueno, eu teño unhas cuantas, non son tantas como de Izquierda Unida, vamos a resumir. Vamos a ver, o día 13 de marzo de 2024 publicouse no DOGA que a Xunta incrementaba o apoio ás festas de interés turístico de Galicia cunha inversión de 500.000 euros. Resulta que non sabemos se vostedes pediron a subvención á Xunta para a promoción da Festa do Marisco. Según parece, había unha partida para todo este tipo de festas. Quería que me respostase se efectivamente a pediron ou non. Despois, respecto ás obras que se están ejecutando agora entre hortas, que según parece, bueno, xa teñen o beneplácito da Xunta, me imagino, para facer esas obras, me pregunto eu por que agora neste momento, en plena Festa do Marisco, emprenden este tipo de accións que poden dificultar o tráfico que vai a ser, por suposto, moi abundante durante estes 10 días que se aveciñan. Esa é outra pregunta. Despois, xa preguntou tamén o voceiro da Izquierda Unida que pasa co pexón. Eu metín por unha instancia, bueno, unha solicitud por instancia xeral na que pedía información sobre o estado do pexón e sobre todo sobre os últimos informes das consellerías implicadas na aprobación deste documento fundamental e incluso cheguín a pedir copia deses informes en vista do que tardan vostedes en respostar ou dar información. Bueno, pois a mellor teño que son moi iluso en esperar que me contesten en tan breve tempo, pero bueno, simplemente recordarlles que teñen as exigencias de transparencia e información pública e eu de vez en cando consulto na páxina deste Concello cal é o estado da tramitación do pexón, encontrome con que seguimos desde 2020 paralizados, co cal me gustaría que me explicase por que vostedes non informan dos pasos administrativos que se están dando na aprobación do pexón e por que non nos informan dos últimos informes que veñen da Xunta de Galicia. Despois, quería preguntarlle sobre o Departamento de Urbanismo. Creo, según teño información extraoficial, de que xa dotaron de algo de personal no Departamento de Urbanismo, pero tamén teño coñecemento de que non está dando os resultados que debería dar e que non se logra desatascar este departamento tan importante como é para os intereses do noso povo, sobre todo desde un punto de vista económico, xa sabe do que falo, tramitación de licencias, ICIO, etc. E despois, quería tamén preguntarlle que pasa se finalmente xa temos aparcadoiro ou non en Alexandre Bóveda, que nestas fechas tan señaladas da Festa do Marisco se vai a estar ou non dispoñible xa para aparcadoiro, xa que se vai crear ese, digo eu, aparente, que a mellor vostedes engáñame e dime que non, ese aparente problema que vai a surdir coas obras de Entre Hortas, como dixen antes. Creo que non me queda nada máis. Sí, quería tamén preguntarlle, porque, bueno, aquí, neste pleno, non teño tanta experiencia como outros concelleiros que están aquí neste pleno, que levan anos, non sei como funciona, sinceramente non sei como funciona das mocións, porque eu fui xa testigo de que se aprobaron varias mocións
a veces hai unanimidade incluso en elas, pero non vexo que despois se leven á práctica. Hai algún partido pois se jacta un pouquiño de que presenta moitas mocións, pero resulta que despois pois non se executan ou non pide a execución. Eu concretamente quero pedir que se cumpla a moción que presentamos nós no seu día, que foi pois, bueno, admitida e votada a favor por todos os grupos, que é o Reglamento de Participación Ciudadana. Me refiro, quero preguntar que pasos se están dando para elaborar ese Reglamento de Participación Ciudadana, porque non sabemos nada. Eu, polo menos, non sei. Co cal, non sei. A mellor tamén son moi ingenuo en eso, porque xa digo, que se aproban moitas mocións, pero non se ejecutan. E creo que nada máis. Moitas gracias. Ben, moitas gracias. Señora Outeda e despois o señor Parada. Señora. Señora. Señora Outeda e despois o señor Quito. Moi boa tarde, noite. Moitas gracias. Quería respostarlle a Izquierda Unida polos temas que me preguntan sobre colexios e sobre a Escola de Música. Vou empezar pola Escola de Música. Si é certo que levamos moito retraso, eso é evidente, e eu, desde logo, pois asumo a miña responsabilidade. Xa, bueno, debería de estar lista, pero por problemas pois non está. Pero si é certo que este ano vai a ser o último ano que vamos a ir así a contrarreloj, porque sí que se vai a sacar a licitación por 4 anos e incluso vamos a aumentar o número de alumnos. Agora mesmo están en 120 e vamos a aumentar 20 alumnos máis, 20 alumnado máis, para que non queden tantos en lista de espera. Este ano vai tarde, sí que vai tarde, contamos con que empecen a principios de novembro, e así o dixemos xa, bueno, o que sigue agora de director da Escola de Música, que non sabemos se vai a volver a ser el, porque non vai a haber ningún chanchullo, vai a ser unha licitación totalmente legal, como foi estes anos atrás, porque aí nadie pode decir que hubo un chanchullo, foi el único que se presentou, polo tanto, foi o que ganou a plaza. Eso é así. E entón, pois eso, eu pido disculpas tanto aos pais como ao alumnado por este retraso, pero eu teño, bueno, estou convencida de que este ano vai a ser o último que vamos a ter este retraso, porque en 4 anos vai a empezar as clases ao mesmo tempo que as clases dos colexios. A finales de curso xa se van a deixar feitas pois os horarios e as unidades didácticas para o curso seguinte, o sea que está todo un pouco pensado, pero este ano, sí, é certo que vamos tarde. E reitero as miñas disculpas, tanto ao alumnado como aos pais. Con respecto aos colexios, sí que hai certas obras. Empezo pola guardería. Falamos da nevera. A nevera estropeouse ao cambiala de sitio. Non sabíamos se era cuestión da nevera ou se era cuestión de un fallo eléctrico, porque xa antes houbera outra nevera que non funcionaba, esa funcionaba e ao cambiala de sitio tamén se estropeou. Entonces estábamos á espera de que o servicio técnico nos dixera se tiña arreglo ou se había que comprar outra. A directora, Gemma, quedou en avisarme se lle decían algo para eu facerme cargo da compra de outra nevera. Estou esperando que mo diga e tan pronto mo diga se non ten arranxo, vaiselle a poñer outra nevera, porque é certo que é indispensable. Os alimentos perdense, xa teñen botado fora alimentos que, bueno, que eso non se pode permitir. O store, si é certo que sei que se estropeou xa lle avisei a quen tiña que avisarlle, o que pasa que, bueno, teñen máis traballo e non puderon ir de momento, pero sí que están avisados. Ibase a proceder ao pintado e despois do pintado vais a facer unha limpieza a fondo, porque, bueno, é certo que deixan moito que desexar en todo o ano, entonces eu teño que falar seriamente cos de Crece para que fagan primeiro unha limpieza a fondo e despois que se poñan en serio coa persoa que vai a limpar aí. Moitas veces non é cuestión do horario que teñen, sino tamén da dedicación que se lle dá. E non quero decir máis. Entonces, vámoslo a deixar aí. Con respecto a Bizocas, si é certo que hai un problema de sumidoiros. Este verán mandouse o servicio do Concello para que meteran o rato para ver onde estaba o problema, porque estuveran anteriormente e non eran capaces de meter o rato. Non sabían se era porque non existía a tubería ou por si estaba había moita maleza e estaba moi conxestionada. Fíxose, agora estamos pendientes de que se vai a arranxar. Xa lle avisamos á directora que levantar o chan agora cos críos
que iba a ser un pouco complicado, que teríamos que esperar a unha época onde non houbera o cole. O mismo que a aula de educación infantil. Falamos coa profesora, eu falei coa profesora de educación infantil e dixo que eu nunha esquina que sí que pode revestir que algún rapaz caia, pero que tampouco non é tan perigoso, que podería esperar perfectamente ata Navidades para que non haixa alumnos e que se poida facer a obra perfectamente. As luminarias, eu falei coa directora e dixenlle que incluso o conserxio podía facer, que comprara luminarias e que as fora cambiando, porque era algo que el podía cometer, entonces para ir axilizando un pouco, porque estamos que ter sempre pendientes dos electricistas do Concello, como teñen máis cousas, pois faise un pouco máis, bueno, tardan máis. Entonces eu dixenlle que fixeran eso. A parte temos máis cousas que non lle dixeron, que é arranxar o muro que caeu a parte do vallado, de cerro unha parte. Estou esperando que me manden o orzamento para poder acometelo, e tamén se vai acometer unha poda, pero ten que ser a partir de novembro, dicembro. Antes non se pode facer. Eso, a directora está ao tanto de todo. Ainda non hai moito que estuven ali con ela e estuvemos falando destes temas. Rosalía de Castro. É certo que o comedor está levantado. O problema principal era que metía agua. Entonces tiñan primeiro que poñerlle unha chapa metálica, que ao parecer xa foi o encargado de poñela, e unha vez que estuvera a peza metálica, pois había que cambiar o chan. Eso está avisado. O que pasa é que, bueno, teñen traballo, teñen outros temas e temos que esperar. A miña idea era de arranxalo nesa semana que quedaba entre que acababan os campamentos e empezaba o cole, porque non había nada, pero eles non puideron. Entonces, tense que facer agora. E o Canalón outro tanto de lo mismo. O Canalón, que é a única empresa que hai a de Redondela, pois dixeronme outro día que incluso obtería vez para novembro con moita suerte. O sea, é a única empresa que hai e, polo tanto, non pode chegar a todos os lados ao mesmo tempo. Despois tamén temos pendiente o parque infantil, que se cometerá xa moi pronto. Estábamos esperando a que se acabara o prazo de exposición do pleno, porque tuvera que ir a pleno, pero vai a ser unha realidade dentro deste ano. Despois temos Valle Inclán, que ainda que non dixeron nada, tamén he estado pendiente que me dé uns orzamentos para arranxar un cuarto de baño que lle caen as plaquetas, e tamén se vai a facer unha poda de árbores este inverno. Vai ser Bizocas e Valle Inclán van a ter a poda de árbores. E co Miniño tamén temos pendiente, fixemos o asfaltado do patio este verán, e temos pendiente o arranxo do muro, que en principio pensábamos que eran 2 bloques que estaban así un pouco a punto de cair, pero cando fomos a mirar está todo o muro para cambiar. Eso xa é unha obra maior. Entonces, bueno, temos que pedir presupuestos e temos que buscar a financiación, porque non vai a ser 4 duros. Penso que non me queda nada máis. Penso que respostei a todo, non? Sí, o sea, dos centros estou completamente sabida de todo o que pasa, cousas que xa están en marcha, outras que estou esperando a que me digan que facer, e outras a que os contratistas pois que poidan facelas. En todo caso, por afondar no que acaba de dicir a concelleira, que acaba de chegar, estuvo fora e hoxe se incorpora, a nevera na guardería xa está e o suelo do comedor xa está arranxado, que son os datos que me deron o venres. Claro, é que eu non estuve toda a semana. Non estuve toda a semana e hoxe pois non tuve ocasión de partir con ela. E, ademais de todo o que ela acaba de explicar perfectamente. Segunda intervención... Cando preguntastedes? Segunda intervención, señora Galiñanes. Hola, boa noite. As preguntas que me concernen a min son sobre obras, principalmente Casa da Cultura Monte da Vila. Está pendiente de arranxo, tal como ven estipulado no remanente de tesorería, o tellado e o muro de contención, que é o que dá ao vial que separa da Casa da Cultura. Xa está en proceso de contratación, fixéronse os plegos, saleu a licitación. Eu, a verdade, espero que se poida facer durante o mes de outubro, que non teñamos que ir máis alá de novembro, o que vai a supoñer informarase a todos os usuarios, pois seguramente uns días de traslado de algunha actividade ou de soportar ruidos. Veremos a ver como
coas empresas adxudicatarias como podemos levar estas obras a cabo pois causando o mínimo de problemas aos usuarios da Casa da Cultura, que non biblioteca, sino Casa da Cultura, porque, bueno, ten moitas máis actividades que préstamo de libros. O tema da barandilla da parte dianteira, como saben, foi un accidente de tráfico, entonces, bueno, fixose a reclamación o seguro e agora, pois, procederemos ao seu arranxo de parte do Concello, que é así como se ten que proceder en todos os accidentes de tráfico. Unha vez que está aprobado polo seguro, pois procederemos ao seu arranxo. Estamos pedindo, pois, diferentes opcións, se se pode arranxar ou hai que cambiar un trozo, ou temos que ver de que quede o máis seguro posible e que se manteña a estética dentro de como está e que non quede fea. Habrá que cambiar pois a barandilla e o banquiño aquel que estaba xusto diante, que, bueno, agora xa non é nin banco nin nada. Pero, bueno, intentaremos que sea a vez que as outras obras para causar o mínimo de molestias posible. Boa noite. Moitas gracias, señor Parada. Nada, eu pensaba que xa a semana pasada íbamos ter as subvencións, van mañá a Xunta de Goberno, tiña que ser hoxe, pero aprazouse a Xunta de Goberno, publicaránse esta semana as bases e vai haber 15 días naturais para que presenten todo. Este ano estou seguro que cobramos clubs no 2024, non vamos chegar a abrir. Eso, sinto as molestias ocasionadas aos clubs, pero mañá van a Xunta de Goberno e se publican no GOP esta semana. Grazas. Boa noite. Moi ben, pois vou procurar contestar eu o resto das preguntas que quedaron pendentes. E vou intentar seguilas pola orden, tanto na orden que se trasladaron. Se contesto a unha e outro partido político preguntou polo mesmo, pois lóxicamente se dan contestados. E de feito esta é unha delas. Expediente Xesteiriña, tanto Esquerda Unida como o BNG falan delo. Vamos a ver, en primeiro lugar, usurpación. Aquí non hai usurpación de ningún camiño público. Os informes que nos temos e que constan no expediente da Policía Local é que o camiño está aberto. Polo tanto, non podemos recuperar un camiño público que está aberto. É certo que ese camiño ahora aparece nun plano dun catastro como privado? Bien, pero como todos deben saber, o catastro, digamos que relativamente lle facemos caso. Aquí o que importa é o rexistro da propiedade e o que importa principalmente tamén é os planos urbanísticos. Tanto nas normas como no PEXón, ese camiño aparece como público e sigue sendo público e sigue aberto. Outra cousa é que haixa dificultades no tránsito e que haixa problemas entre veciños e unha propiedade privada, pero o camiño está aberto. Por lo tanto, non pode haber expediente de recuperación de camiño porque o camiño a día de hoxe nos consta como público. Primer punto. Segundo punto. Aquí houve unha xuntanza con veciños. Viñeron en torno a 60-70 veciños na sala de xuntas fai uns anos, un par de anos. Falo de memoria. En esa reunión, en esa xuntanza, os veciños propuxeron como unha alternativa que podría ser viable a que a propiedade da depuradora trasladara, co acordo, por suposto, do Concello e coas licencias pertinentes e cos informes pertinentes, trasladara o trazado do camiño. De feito que ahora mesmo, como ben saben, ese camiño atravesa por dúas fincas privadas e a intención desta empresa, que é unha empresa para mellorar a súa xestión, era unificar esas parcelas e, polo tanto, propoñer a apertura de outro camiño. Eu estuve en negociacións coa propiedade da depuradora, bastante duras e bastante longas, e se chegou a un acordo donde a propiedade da depuradora aceptaba que na súa propiedade íntegramente o 100% abrira no extremo oeste un camiño de 6 metros, que fora a proposta que os veciños propuxeran en aquel momento. Hai presentado unha proposta
dentro do expediente de solicitud de licencia, porque tiña unha serie de problemas co APLU que en principio poderían estar resoltos e que necesitan un proxecto para a licencia, e nese proxecto presenta un plano donde o compromiso de a cesión, primeiro a construcción dese camiño de 6 metros de ancho na súa propiedade e posterior cesión ao Concello do Grove como camiño público. Eu me reunín posteriormente con representantes dos veciños, nesta vez non viñeron os 60, eran 2, que son, ou así, ou se trasladaron como representantes de todos os demais veciños, e me dixeron que ese acordo xa non era válido, porque o plazo había rematado. Sinceramente non sei que prazo estaba aberto, porque nunca se falou de prazo, e isto quedou aí paralizado, totalmente paralizado, e a día de hoxe bloqueado. Bloqueado en ningún aspecto, como digo, o camiño de Sesteiriña está aberto e é público. Non nos temos ningún tipo de dúbida. Ningún tipo de dúbida. Por lo tanto, aí non hai debate, nin pode haber un expediente de recuperación dun camiño que é público e que está aberto. Outra cousa que está totalmente bloqueada é esa negociación donde había unha proposta de traslado previo informes pertinentes sectoriais, porque trasladar un camiño no rústico non é tan fácil como vou abrir por aquí un camiño e xa está. Eso require moitos informes sectoriales, pero para a miña sorpresa teño que reconocelo, cando fun a plantexar e cando a propiedade da depuradora presentou todo o expediente e presentou un plano topográfico con esa proposta dun novo trazado, bueno, pois foron os representantes dos veciños o que votaron abaixo e dixeron que non, que iso ahora xa non era válido. Non sei moi ben por qué. Corresponderá ahora, podese rir, pero esta é a resposta que me deron os veciños. Pois parece que sí. Entonces, eu me tomo máis serio que vostede moitas cousas. Entón, aquí a cuestión que ao final pois xuntaremos a todos os veciños para que conxuntamente falen os veciños, porque eu teño falado con outros veciños que sí aceptaban esta solución e eu teño falado fai unhas semanas con eles. De xeito individual teño falado con varios veciños, uns están a favor desa proposta e outros non. Pero que eu aquí sei que saltaron todas as alarmas. O que quero deixar moi claro, o camiño está aberto, o camiño é público, e, polo tanto, non hai usurpación dese camiño por moito que un plano dun catastro diga unha cousa, porque os planos do Pexón que están aprobados no 2014 din que é o camiño público, os que aprobaronse provisionalmente di que é camiño público, e a documentación que temos é que é camiño público, e, por certo, está aberto, polo tanto, totalmente transitable. Obras Mecos, pois sí, as obras de Mecos levan xa tanto retraso que aí están, temos falado coa directiva en varias ocasións e buscamos a xeito e a fórmula para sacar adiante todo eso, pero é certo que ahora mesmo sigue bloqueado todo ese expediente para intentar sacarlo adiante, e é unha cuestión que eu teño asumido máis de unha vez de unha proposta e que realmente non está como debera. O pintado de Terra de Porto, pois sí, está dentro do plan de pintados que temos ahora mismo en proceso de licitación e confiamos que tanto esa zona de Terra de Porto e toda a súa rotonda como un repintado no Paseo del Ordelo, igual que no Paseo de Beiramar, se concrete e se cumpla pois nas próximas semanas, porque esa é a nosa intención e reconocemos que está en moi mal estado, porque despois do asfaltado é necesario volver a pintar todo eso. Vixiaremos a situación dos vehículos en dirección contraria pola zona de aquí que nos decía detrás do Concello. Os pivotes na Taberna da Cruz, me consta que a miña compañera a señora Domínguez ten falado con a familia, que é verdad que non lo solicitou xa fai un tempo, pois posiblemente un ano e algo, e que se quedaron con eles para realmente poñer xa eses pivotes nesa curva no Paseo del Ordelo. As grietas do skatepark, pois mandaremos aos técnicos que revisen na situación na que se atopa e se fora necesario reparalo, igual que o primeiro tramo de Alexandre Bóveda.
O paso de peóns entre a subida de Meloxo e Campos, como lles digo, é en competencia da Diputación de Pontevedra e, en todo caso, como ben decía, estará dentro do posible plan que saquemos adiante da licitación de máis de 45.000 euros, que xa temos retirado, xa temos adxudicado e que está simplemente pendente de execución. Pero esa obra, esa suministro de pintado de rúas está xa adxudicado. A rampa de Meloxo non tuvemos reunións cos veciños porque tuvemos reunións cos técnicos da Diputación e coa diputada da Diputación. Hai unha proposta que nos trasladaron a semana pasada precisamente os técnicos da Diputación que para nós é unha solución viable. Estamos pendientes de que a diputada de Infraestructuras da Diputación nos confirme que esa solución é viable e no momento que teñamos esa solución acordada e unha firma de un preconvenio, nos xuntaremos con todos os veciños. En todo caso, non vai ser mañá nin o mércores, pero, bueno, confiamos en que igual este venres ou senón, pois lun martes da semana que ven, podamos ter esa reunión con todos os veciños afectados que xa están coas fichas identificadas, cos metros cuadrados que se teñen que, no seu caso, ceder, e facerlle esta proposta que solamente estamos pendientes de que se acorde entre Diputación e Concello para poder falar cos veciños, e todo iso nos libraría do traballo para sacar adiante xa a obra da subida a Meloxo. En canto ao terreno de Entre Hortas, pois estamos no proceso de negociación. De feito, a semana pasada estuve en contacto coa propiedade, creo que nos vamos a reunir en estes días. Nos estamos pendientes dun informe pericial de tasación para valorar e poder negociar, porque ahora mesmo hai unha discrepancia entre o precio que a propiedade nos solicita e o precio que o Concello do Grove entende que se pode pagar por ese terreo, de tal xeito que a propiedade quedou que iba a encargar unha tasación e nos quedamos en que tamén encargaríamos outra para volver a falar e volver á mesa de negociación e ver se somos capaces de chegar a un acordo. En canto á extensión da alcaldía, pois preguntarei que o que pasa, porque a verdad que lle podo garantizar que o teléfono sona todo o día, a todas horas, mañán e tarde. E na maioría das veces é certo que en estes momentos hai falta de personal que atenda a centralita, pero en principio, desde logo, nós sempre atendemos os teléfonos. O cruceiro de Valía tomamos nota e revisaremos a ver en que situación se atopa para o seu arranxo, igual que todo o tema das pionís e as losetas. Somos conscientes que no Montiño, en Jaime Solá, en Luis Seoane na Pratería e en outras moitas, certo é que non están nas mellores condicións e que temos que facer unha revisión. Respecto á obra de Bizocas, a semana pasada tuve en reunión coa conselleira de Vivenda e de Planificación do Territorio, falamos de Bizocas, aí é verdad que discrepamos ante a necesidade de tramitar un PEI, un plan especial. Eles van na línea de que si é necesario, nós entendemos que hai argumentos para o que non. En todo caso, bueno, estamos agora co procedimento de intentar tramitar un plan especial de infraestructuras para esa instalación, co compromiso da propia conselleira de que se tramitaría no prazo máis curto posible. Isto nos vai a levar á necesidade de negociar coa Diputación de Pontevedra unha ampliación da xustificación da subvención, porque, como eu lle trasladaba a propia conselleira, podemos correr o risco de perder a financiación de Bizocas. É certo que este ano non fixemos presentación nin fora de España, nin en España da Festa ao Marisco. É certo que coa nova normativa, para ter un reconocemento internacional da festa, necesitamos principalmente ter presencia en redes e non precisamente presencia física. Polo tanto, non ir fora de España non será un problema para a tramitación dese recoñecemento, pero sí é certo que no 25 queremos recuperar todas estas presentacións porque pensamos que tiñan un efecto moi positivo e, desde logo, cada vez a repercusión que está tendo a festa nos países europeos, en Centro Europa, é cada vez máis importante e pensamos que hai que ter sempre unha presencia promocional en elo. Respecto ao Turitén, pois non pasa nada que, como a maioría das licitacións foi a concurso público, presentáronse 3 empresas, unha empresa gañou porque iba polo precio e foi a que máis
cartos ofertou, cando se iniciou o proceso para asinar o contrato, esta empresa, debido a diferentes problemas logísticos, renunciou á concesión, automáticamente hai que poñerse en contacto con a segunda clasificada en canto a licitación. Esta empresa, xa tuvemos reunión coa mesma empresa e que anunciou a súa vontade de poñer en marcha ese servicio. Esta reunión foi a principios do mes de agosto, pero a semana pasada volveron a pedir unha prórroga, esta segunda empresa, para unha prórroga no prazo para asinar contrato, de tal xeito que a día de hoxe non sabemos que vai a pasar, de tal forma que o Turitren non está en marcha, porque as empresas que poderían ser concesionarias, a primeira renunciou e a segunda está en trámite. Certo é que parece ser que para unha empresa de fora do Grove ou desta zona, porque unha era de Toledo e a outra de Portugal, creo lembrar, pois ofrecer toda a logística que supón o Turitren aquí no Grove lles xenera moitos problemas. O trámite é o que é, e cando se peche, pois haberá unha concesión definitiva a quen lle toque, ou será esta segunda empresa, ou se renuncian, pois será a seguinte, porque só foron 3 empresas e en elas queda a concesión. O grado de execución do remanente, pois non teño aquí un porcentaxe, pero lle diría que a día de hoxe en tramitación está máis do 50% do remanente de tesorería. En número de accións, se falamos en cartos, pois hai o asfaltado, que son 460.000 euros, bizocas, que son 200.000, bueno, o pago das moxas estábase liquidando agora. Quero dicirlle que si é certo que en cartos hai unha serie de actuacións moi importantes que xa sumaban 600-700.000 euros do total, pero en número de execucións, moitos deles xa se están executando, algúns xa están executados e moitos deles están en proceso de contratación, de tal xeito que de aquí a final de ano, desde logo, creo que o porcentaxe de execución deste remanente de tesorería vai ser moi alto. Respecto ao Pexón, a día de hoxe non temos aínda o informe de patrimonio, aínda que me consta que a vontade era de trasladalo e ter un informe do Pexón favorable por parte da Delegación Territorial, concretamente aquí de Pontevedra, de Patrimonio, e estamos á espera de que o equipo redactor nos traslade a adaptación técnica dos planos, todo o que ese traballo conleva, que realmente significa refacer toda a documentación do Pexón, que son uns cuantos documentos. Me trasladaban que están a piques de rematalo, e desde logo a nosa intención é que cando o informe de patrimonio e esta documentación técnica este presentada no rexistro do Concello, traelo ao pleno, como se ten que ser un pleno extraordinario. Nós, desde logo, confiamos en que eso se xa o antes posible, porque, como volvo a decir unha vez máis, os máis interesados en sacar o Pexón adiante somos nós. Respecto á documentación que reclama a Esquerda Unida, preguntarei nos diferentes servicios. Eu, desde feito, trasladei a necesidade de responder a todas as peticións de todos os partidos políticos, incluso se hablaba da posibilidade de facer algún tipo de pasarela para que vostedes poderan consultar directamente os expedientes que solicitan, pero certo que hasta día de hoxe técnicamente non está resolto. Pero, desde logo, insistirei en que todos eses expedientes se poñan a súa disposición. Respecto a ponte que di o BNG na Ostreiras, Esteiriñas, decirlle que eso xa se plantexou fai moitos anos, pero esa competencia de costas non é do Concello, polo tanto non é un problema de voluntad. Confundimos a voluntad co procedimento. É unha demarcación, dominio público marítimo terrestre, eso son as marismas que se inundan, e desde logo ese paso solo pode facer costas do Estado. E, aínda que se foi trasladado en varias ocasións, pois a día de hoxe, como poden entender, non está aínda feito, e non sei se realmente Costas acabará facendo, porque non coñecemos un pouco a resolución ao respecto desa proposta, que nós trasladamos pois, posiblemente no ano 2015.
Verquidos da costa, nós trasladamos ás autoridades competentes eses verquidos e eses expedientes despois os tramitan concretamente esas autoridades competentes. Os colectores para a recollida de plástico que se fan para a limpeza de praias, pois tomaremos nota porque ahora, despois da campaña de verán, se retiran e, bueno, falaremos co técnico de Medio Ambiente e a concelleira para ver a posibilidade de aportar eses contenedores nas playas que vostedes trasladaban. O local da Asociación Porto Meloxo, igual que o do Sineiro, bueno, vamos a ver se facemos alguna actuación de arranxo, mantemento e conservación, se ten feito no Sineiro, se ten feito en Vicente das Mareas e, desde logo, tomamos nota e farémolo en Meloxo. O topónimo para Google, bueno, o trasladaremos, creo que se había trasladado unha ocasión, pero volveremos a facelo. O camiño de Pardiños, que se trasladou fai tempo, me consta que xa non dirixe as persoas por esa zona. Me consta que se ves fora do Grove te dirixe por Teniente Domínguez, Avenida de Beiramar e subida a Luís Casais, e se ves da parte de San Vicente te trae por baixada Luís Antonio Mestre hasta Paseo de Beiramar e subida por Luís Casais, porque xa habíamos trasladado esa solicitud a Google fai tempo. A fonte de Estonllo, bueno, miraremos, o camiño ao Punto Limpo está no plan de asfaltados deses 400.000 euros que sacamos, xa falamos cos veciños da zona e, polo tanto, confiamos en que cando saquemos adiante a licitación, pois se quede arranxado ese camiño de entre Estonllo e Punto Limpio, quede asfaltado, igual que en torno a unhas 10 zonas viales diferentes que tanto no rural como no casco urbano vamos a proceder a asfaltar. Co letreiro de Confín, si falamos coa empresa, o coste foron 14.000 euros e falamos coa empresa para arranxalo porque é necesario que figure e que se expoña e se ofreza como ten que ser e non como está agora. Respecto á antena de telefonía na zona da de San Vicente, hasta ahora é certo que a empresa non cumpleu, pero desde logo nós o único criterio que podemos aplicar é o da lei. E se a empresa cumple cos requisitos que marca a lei, non haberá máis forma que autorizar esa antena, pero é certo que a día de hoxe, como non cumpliron cos requisitos da lei, a colocación desa antena está paralizada. Somos moi conscientes da protesta veciñal da zona, porque xa tuvemos varias reunións con eles, e lle trasladamos isto mesmo. A nós tampouco nos gusta que se poña ali unha instalación e unha antena destas características, pero non é menos certo que se non temos instalacións de antenas destas características tampouco vai haber pois acceso a internet ou a telefonía móvil. En todo caso, nós plantexamos a empresa que buscara outras ubicacións, ofrecémoslle algunhas propostas alternativas, e é verdad que a día de hoxe pois non é posible. En termos de demagoxia, pois non vou entrar, señor Noia. Este goberno vai a vender todas e cada unha das obras que poña en marcha. Todas e cada unha das obras, dos servicios, das accións e das xestións que leva adiante. Isto é política e, desde logo, a nos toca facelo. E nos critican porque non facemos e nos critican tamén porque facemos e explicamos o que facemos e publicamos o que facemos. Pois lle quedan 3 anos de moito esperar porque vamos a publicar absolutamente todo e anunciar todo o que vamos a facer por moita demagoxia que a vostede lle sone. Tomamos nota da señalética e expliquei antes da de Terra de Porto que se vai arranxar co pintado e espero que así sexa. Os containers marróns, os orgánicos, si é certo que nos van a xerar moitos problemas. Personalmente, eu teño moito debate co técnico de Medio Ambiente, a propia concelleira e diferentes servicios, porque é un sistema de recollida do lixo que a min non me acaba de convencer e sabemos que nos meses de verán vai a dar moitísimos problemas. Agora, é unha das alternativas que o recollida porta a porta, o recollida deste sistema que nos traslada tanto Sogama como a Unión Europea, e nese sentido reconocer que o Grove é dos poucos, en primer lugar foi o único concello, e agora somos dos poucos, por exemplo, dos Salnés, que estamos utilizando as instalacións que Sogama implantou no concello de Vilanova para a recollida de orgánicos. Agora, comparto a miña preocupación de que
que iso nos vai a dar problemas. A xestión do orgánico dos colectores marróns hai que darlle unha volta porque non convence. Marquesino e Balea tomamos nota, é certo que estaba dentro dun plan de incorporación do extra que nos veu de 576.000 euros do PIE do Estado. Esa é unha proposta que queríamos trasladar, e feito o mércoles teño unha reunión coa interventora porque hai unha serie de créditos no orzamento que necesitan axustes, e confío en poder ter xuntanza coas tres forzas políticas aquí representadas a parte da nosa para intentar traer a un pleno, a poder ser o de outubro, a incorporación desos 576.000 euros do PIE a pleno, e dentro desas partidas estaban as marquesinas. Tomamos nota dos fallos de alumeado que é certo que temos, e últimamente nos trasladaron varios da zona de San Vicente. Revisamos esa fochanca e Mirador de Meloxo, porque é certo que podemos ter. Esa subvención do ano 24 para a Festa do Marisco, preguntarei, pero non me consta que estea solicitada. Bueno, o momento da obra de Entre Hortas e canto é, porque a máis o temos que xustificar a finales de ano, porque isto pertenece á subvención do Plan Concellos da Diputación de Pontevedra. Procuraremos que entorpeza o menos posible o tránsito tráfico durante a Festa do Marisco, porque é certo que a nós tampouco nos interesa. Respecto ao persoal de urbanismo, incorporamos de un xeito que podamos decir como acumulado, aínda que non é a figura exacta, a arquitecta da illa que ven un día completo, concretamente os luns, a traballar o Concello do Grove. Na revisión que esta arquitecta trasladou, me traslada que entre licencias e comunicacións previas hai pendentes de informar 95 expedientes, que a verdad que está traballando arreo para poñelos ao día, e que desde logo pouco a pouco o urbanismo vaya axustándose ao que ten que ser a realidade dunha xestión axeitada. Pero é certo que, bueno, con esta incorporación pensamos que vamos a poder axilizar moito máis os trámites para a concesión de licencias e resolucións das comunicacións previas. Respecto ao aparcadoiro de Alexandre Bóveda, estamos ahora axudicando a obra de mantemento para acondicionar ese aparcamento e facer o tránsito que conecte a Rúa do Sol co Alexandre Bóveda, e desde logo si é certo que tuvemos reunión co Concelleiro de Seguridade e a propia Policía Local para informar ao veciño que está facendo uso fraudulento dese espacio que non lle corresponde, porque iso é un terreo municipal. E en ese trámite estamos, e confío que esta mesma semana, bueno, empezamos a festa, e a verdad, coa inauguración do foro na Toxa, pois vai a ser un pouco complicado, pero que, desde logo, informar ao veciño que non está actuando conforme a lei, porque esa propiedade xa non é del, e nós vamos a actuar para condicionar ese aparcadoiro. E, por último, as mocións. Bueno, sí, as mocións, tanto as que se presentan no Concello como outros estamentos e outros niveles administrativos, son propostas de instar, de poñer en marcha, de tomar iniciativa dos acordos que se trasladan. En ese sentido, trasladar que, bueno, pois estamos na tramitación, na xestión das mesmas, e, como diría outro, me van a permitir a expresión, estamos en ello. Polo tanto, sin máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias e boas noites.